Bo día. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no boletín oficial do Parlamento, por o que non procedemos á súa lectura e xustifican inasistencia ou delegan o voto, neste caso, don Roberto Rodríguez, don Gonzalo Trenor e don Argimiro Marnotes. E delega o voto doña Alexandra Fernández Gómez, que o fai a través da súa portavoz, doña Ana Pontón Mondelo. E, sin máis, comenzamos co punto primeiro da orden do día, que é a elección da valedora do pobo por proposta da Comisión de Peticións. Neste sentido, comentar que, iniciado o procedemento para a elección da valedora e aprobada pola Comisión de Peticións na sesión do día 23 de xaneiro de 2026, a proposta da candidatura a cargo da valedora do pobo de doña María Dolores Fernández Galiño foi aprobada nesa comisión. Polo tanto, procede agora a súa elección no plenario e farase de acordo a votación e resultará elixida se obtén 3/5, é dicir, 45 votos sobre a proposta. A expresión do voto efectuarase do seguinte xeito: votos a favor, introducindo a papeleta que contén o nome da candidata, ou votos en branco, introducindo a papeleta na que non consta ningún nome. Todos os demais, con outro nome ou consideraríanse votos nulos. E, polo tanto, comezamos xa a votación da candidata proposta pola Comisión de Peticións. E para elo pregolle, xa creo que se están, non sei se repartiron xa todas as papeletas. Vamos a esperar que repartan. Comenzamos, tendes que baixar a... procedes ao secretario que proceda ao chamamento dos deputados e deputadas. Patricia. Amigo Díaz, Encarnación. Arias Rodríguez, Raquel. La que mandé, sí.
Espera, presidente. Presidente, espera. Falta ahí. Ya está. Continuamos. Baladrón Lamas Víctor Manuel. Bará Torres José Luis. Barreiro Sánchez Enrique. Bouza Manso Aitor. Campero Dorado Cristina. Carreira Pazos Iria. Casares Gándara Juan Manuel. Castro García Daniel. Castro Rey Paloma. Cendán Galloso María Nazaret. Chao Rivas Saleta. Espinosa Mangana María Elena. Fernández Alfonso Ramón Tomás. Fernández Davila María Cristina. Fernández Fernández Secundino. Fernández Gómez Alexandra. Fernández González Ariadna. Fernández Rosende Jesús María. Ferro Iglesias José Luis. Fidalgo Iglesias Miguel. García González Patricia. Golpe Acuña José Manuel. Gómez Besteiro José Ramón. González Iglesias Carmela. Grueira Fernández Nicole. Hermelo Piñeiro María Dolores. Insualema Óscar. Longueira Castro Silvia. López Font Carlos. Lorenzo Gómez Rubén. Marnotes Fernández Argimiro. Mato Díaz José Manuel. Méndez López Lara. Mouzo Más Paula. Ojea Bouzo Armando. Pazos Couñago José Alberto. Pérez Fernández Rosana. Pérez López Noelia. Pérez Millares María Magdalena. Pomar Tojo Carmen María. Pontón Mondelo Ana Belén. Prado del Río Paula. Presas Bergantiños Noolaya. Queixas Mercedes. Río Santomé Paulo. Rodil Fernández Olaya. Rodríguez Carrera María Felisa. Rodríguez Conde Ángel. Rodríguez da Costa María del Carmen. Rodríguez Martínez Roberto. Rodríguez Pérez Moisés. Ruanova Vilasboas Brais. Santa María González Raúl. Santos Costa Manuel. Sanz Arias Cristina. Suárez Fernández Yago. Tabarés Pérez Piñeiro Yago. Taibo Corsanegro Iria. Trenor López Gonzalo. Barcálcer Armesto Montserrat. Varela Fernández Caterín. Vázquez Suárez Cecilia. Berea Fraiz Borja. Vidal Lamas Sonia. Viso Dieguez Ángel. Calvo Pouso Diego. Rodríguez González Román. Rueda Valenzuela Alfonso. Iglesias Rey Patricia. García Comesaña Julio. Prado Cores María Montserrat. Candia López María Elena. Y Santalices Vieira Miguel Ángel.
Gracias. Non hai nadie que non votaron todos. Esquecime antes de xustificar, creo, unha inasistencia que é a da señora Rodríguez da Costa, que teño un comunicado e esquecime antes. Por tanto, xustifica esa inasistencia. Bueno, vamos comprobar.
O resultado da votación é votos a favor 61, votos en branco 9, non hai votos nulos. Polo tanto, con este resultado, queda designada valedora do pobo doña María Dolores Fernández Galiño. Noraboa, que nos acompaña hoxe na tribuna. Continuamos, polo tanto, ca orden do día. Punto segundo da orden do día é o texto legislativo. Toma en consideración da proposición de lei de iniciativa popular sobre o dereito ao coñecemento e a contemplación permanente da multifacética obra de Castelao polo pobo galego. Para a presentación da proposición de lei, a persoa designada pola Comisión Promotora é a señora doña María do Pilar García Negro, para o cal lle prego se acerque hasta o estrado, que acompaña a vicepresidenta primeira, e así comenzaríamos o debate, o turno dela, un turno inicial de 15 minutos. Bo día, cando queira, señora García Negro. Obrigada, presidente. Presidente do Parlamento, deputadas e deputados, membros presentes, coido que é dicer do goberno galego, mas coido que non vexo ninguén. Público convidado. Mais unha vez volve Castelao a esta Cámara Legislativa. Estivo presente en 1986, cando se conmemorou o centenario do seu nacemento e o Goberno do Estado e a Xunta daquela celebraron cunha magna exposición esta efeméride. No mesmo ano, a Universidade de Santiago de Compostela organizou un congreso que deu cabida a unha ampla representación do pensamento científico e da investigación sobre o noso ilustre compatriota. No maxistral discurso que inaugurou este congreso, o profesor, historiador e escritor Ricardo Carballo Calero, cuxa biblioteca e legado custodia este Parlamento, definiu Castelao como un auténtico valedor do pobo, antes de que esta institución existise. Despois de analizar o xenio de Castelao nas artes plásticas e na literatura, o ilustre profesor, daquela un dos poucos con vida dos que o trataron e amaron, encarecía como sen a personalidade de Castelao mal se podería entender a significación da Galiza contemporánea. En 1999, a Asociación Sociopedagóxica Galega e máis a Universidade da Coruña organizan o primeiro congreso dedicado a conmemorar o 50 aniversario do falecemento de Castelao. Xa no ano 2000, a Xunta, así como outras institucións, o Concello de Pontevedra, por exemplo, realizaron tamén senllos congresos a el dedicados. Quen lles fala tivo a honrosa oportunidade de participar en todos eles co relatorio correspondente. Xa en 1999, esta Cámara aprobou por unanimidade a declaración como ben de interese cultural
da obra e legado de Castelao, aínda que a incoación do oportuno expediente demorou até o ano 2011. En 2015, unha iniciativa legislativa popular avalada por máis de 11.000 asinaturas foi defendida no mesmo sentido tamén neste Parlamento. Señorías, desculpen este esquemático repaso histórico que estou certa todas e todos vostedes terán presente. É somente o prólogo para lembrar que Castelao, a sombra de Castelao, estivo presente nesta Cámara de Representantes do pobo galego desde moito antes. Tan é así que se pode afirmar sen dúbida ningunha que este Parlamento existe e a mesma Xunta existe grazas a Castelao resgatar in extremis o Estatuto Galego plebiscitado o 28 de xuño de 1936 e levalo a trámite á sesión de Cortes da República celebrada no Mosteiro de Montserrat o 1º de febreiro de 1938. Castelao conseguiu que aquele estatuto cobrase natureza parlamentar e proseguise a súa tramitación. Este foi o aval esencial para, no inicio do actual regime político, a Galiza puidese reivindicar a súa condición histórica de nacionalidade recoñecida e iniciar así o proceso de institucionalización autonómica que perdura até os nosos días. Castelao é, pois, o autor intelectual e político desta institucionalidade galega. Señorías, por que presentamos esta ILP sobre o dereito ao coñecemento e a contemplación permanente da multifacética obra de Castelao polo pobo galego? Teño por certo que todas e todos vostedes a leron con toda a atención. Verían que non se trata de contrariar as múltiplas iniciativas que coñeceu o ano 2025 declarado oficialmente ano Castelao co gallo do 75 aniversario da súa morte. Antes ben, esta iniciativa trata de proseguir o camiño iniciado, dotando dunha maior socialización no uso de todos os dispositivos públicos que o Goberno galego pode e debe usar. Temos as galegas e os galegos de hoxe, deputadas e deputados, un grave déficit de coñecemento e aprezo da nosa historia. Realmente, durante séculos, o maior dereito que se nos concedeu foi o dereito a ignorármonos. A frase non é miña, claro está, é de Vicente Risco. Pertence a un seu libro fundamental, El problema político de Galicia, publicado en Madrid en 1930. Esta ILP, avalada por 19.047 asinaturas, quer conxurar este malfado. Isto é, usar de todos os recursos e competencias da Xunta para que a grandeza de Castelao poda ser coñecida, contemplada, lida e apresada na súa relevancia histórica. E demandamos que esta aplicación complemente e reforce a levada a termo por fundacións, editoras, asociacións culturais, axentes, en fin, públicos e privados en conxunción de intereses e afáns. De Castelao se trata, Castelao debe ser o elo de unión. Esta iniciativa legislativa popular, señorías, cumpre todos os requisitos legais estipulados no regulamento correspondente. A porción de pobo galego que a avala supera con moito o número de apoios exixido. Pero hai algo máis importante aínda. Esta ILP, afíliase a un dos principios reitores deste Parlamento, adoito reiterado como necesario, a precisa colaboración institución parlamentar, sociedade, relación horizontal dunha e doutra, osmose entre ambas. As entidades galegas de amplísima participación social e cívica que promoven e apoian esta ILP, da que teño a honra de ser aquí e agora a súa portavoz,
pensan que Castelao non debe ter data de caducidade. Isto é, non debe ser só unha nomenclatura de prestixio utilizada en rituais ou efemérides puntuais. O gran valedor do pobo que Castelao foi, o artista aclamado e amado por tantas xentes traballadoras do seu tempo, mesmo analfabetas, o construtor perseverante do Partido Galeguista, o deputado que levou a súa voz clara e valente ás Cortes da República, o ministro representante de Galiza nun dos gobernos da República no exilio, o galego que non puido volver pisar físicamente a súa terra por mor da Guerra Española, mais que teimou en ser e estar sempre en Galiza. O que aínda nas condicións de vida máis dificultosas ou extremas continuou erguendo a bandeira da Galiza, o seu dereito a unha existencia digna, a súa condición de pobo merecente de autogoberno. O que nos deixou un monumento do pensamento e da historia galega como sempre en Galiza. O artista que elaborou miles de pezas nos máis variados formatos artísticos. O escritor de mérito que innovou a prosa narrativa galega. Todo isto, señoras deputadas, señores deputados, merece ser coñecido, contemplado, explicado e valorado debidamente e da forma máis socializada posível. A que nos referimos? A que Castelao merece un espacio expositivo monográfico, amplo, con representación en antoloxía significativa de toda a súa obra que abranxe décadas de contexto histórico. A que esta obra se dote dun discurso museístico, informativo, documentado, acorde coa súa relevancia. Ninguén discutiría, se me permiten os exemplos, a existencia do Museo Sorolla ou do Museo Lázaro Galdiano en Madrid ou da Casa Museo Unamuno en Salamanca, onde, por certo, se gardan exemplares lidos e moi anotados da obra de Castelao. Ambos coincidiron nas Cortes da República. Ou da Casa Museo Menéndez Pelayo en Santander. Como é que os galegos non podemos contar coa posibilidade de coñecermos de forma ampla e documentada, veraz históricamente, a maior personalidade que nos deu o século XX? Isto requer, a efeitos prácticos, esta posibilidade de contemplación non só in situ, no centro, no museo correspondente, senón a través dunha digitalización de calidade que permita acceder a toda a súa obra artística. Precisamos que os nosos estudantes dispoñan do coñecemento adecuado en todas as etapas educativas, coñecemento da fecundidade e da función esencial galega da obra de Castelao. Requerimos que a radio e a televisión galegas contribúan con programacións ad hoc a unha difusión constante da súa obra gráfica, literaria e política. Solicitamos a maior colaboración da Xunta con todas aquelas asociacións culturais, pedagóxicas, fundacións, propietarios privados da obra de Castelao e, por suposto, con concellos e deputacións provinciais para, ao unísono, levar a cabo este cometido, así como un contacto continuo cos centros galegos de emigración para ceder en pezas tan significativas como a derradeira elección do mestre e outros elementos de valor documental, sen que isto vaya en mingua do recoñecemento do valor de conservación de traballos tan valiosos no exilio de Castelao. Todo isto, señorías, non é utopía. Utopía, como sabemos, significa etimolóxicamente o que non ten lugar. Mais todo o que acabamos de enunciar pode e debe ter un lugar na Galiza actual e cos instrumentos e competencias exclusivas en cultura de que dispón a Xunta. Esta Casa, o Parlamento, acaba de declarar o ano
2026, ano Otero Pedrallo, en recordación do 50 aniversario da súa morte en abril de 1976. Sabía ben este xigante da literatura e da ciencia que foi Otero, do valor inconmensurável da obra e da significación perenne do seu grande amigo e correligionario Castelao. Como o sabía outro gran Ramón Cabanillas, cando escreveu en 1950 a morte de Castelao. De que morreu a nosa prenda? Atravesoume o peito un dor punxente esguío de saeta e díxenlle a verdade cru, tinguindo cunha pinga de sangue cada verba. Morreu do mal dos vosos xenerosos, morreu de amor á terra. Señorías, a década de 1881-1890 ben podemos cualificala como unha década prodixiosa na historia de Galiza. Nela naceron, en 1881, Antón Vilar Ponte, en 1884, Vicente Risco e Florentino Cuevillas, en 1886, Castelao, en 1888, Ramón Otero Pedrallo, en 1890, Ramón Vilar Ponte. Todos eles universitarios, todos eles individuos cultivados e previstos para seren funcionarios ao servizo da ocultación e do menosprezo da Galiza. Mais contrariaron este seu destino previsto. Non quixeron ser capataces, senón servidores do pobo ao que se sentiron unidos por sensibilidade, por conciencia galega herdada do século XIX, por compromiso patriótico e político. Vostedes, representantes do pobo galego, son os seus descendentes e han de escoller entre un ou outro rol. Eu pídolles, en nome da Comisión Promotora desta iniciativa legislativa popular, que eleven o prestixio deste Parlamento, admitindo a trámite a presente iniciativa que celebra nen máis nen menos que a quen o fixo posible. Será un triunfo non de ningún grupo en particular, porque todos intervirán na elaboración definitiva da lei, senón da nosa dignidade de galegas e galegos en exercicio. Moitas grazas pola súa atención. Gracias. Gracias. Rolda dos grupos parlamentarios por un tempo de 10 minutos. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista. Señora Longueira. Gracias, presidente. Bo día, señorías. Con permiso, quixera comenzar agradecendo á profesora Pilar García Negro o traballo e implicación á hora de formar parte da plataforma que xenera esta ILP. É unha das especialistas máis versadas na obra de Castelao e sempre disposta a mostrar ese retrato da Galicia que poderíamos ser. E tamén a profesora María Antonia Pérez Rodríguez, a amiga, que tamén me guiou para coñecer a obra de Luís Seoane, coa que tiven a sorte de traballar nos proxectos máis completos sobre os episodios da nosa historia que hoxe avala co seu coñecemento esta plataforma. E comezo dicindo que o perigo da historia é, na maior parte das veces, que existe a través de feitos relevantes, de fitos que veñen enfeitados de épica e singularidade. Parece que ás veces, entre o descubrimento de América e o da penicilina, non houbese outras circunstancias que conformaron o noso pasado e mesmo o noso presente, como se o único coñecemento estivese recollido nas enciclopedias. En Galicia, curiosamente, unha cultura con historia de trazo fino, estamos faltos de contar a historia en todas as vertentes, tanto os termos xerais como os entresixos da microhistoria.
Se eliximos ao chou a calquera que pase pola rúa sabe máis ou menos quenes foron os reis católicos, pero dudaría moitísimo que soubesen algo sobre os irmandiños. E aínda máis, a nosa historia está fundamentada tanto no que somos no territorio como no que construímos de nós mesmos fora del. Desde os 2 millóns que marcharon entre o século XIX e 1960 aos máis de 500.000 que hoxe en día resisten fora de Galicia. E cal é a realidade? Que a día de hoxe nen sequera temos un traballo que recolla ese volumen da Galicia exterior a non ser o arquivo da emigración no Consello da Cultura Galega. Sabemos por nós mesmos que o que nos caracteriza, pero non somos quen de institucionalizar unha traxectoria colectiva que definiu comunidades, afectou familias e condicionou decenios de vida social e economía como é a emigración. E aí, nesa marea da nosa silenciosa vida convulsa, está Castelao. O persoeiro que o mesmo serve para unha festa patronal, para nomear as medallas que significan non sabemos moi ben que, ou para celebrar un ano no que arde no seu peito con sempre en Galicia. Cando, en realidade, Castelao foi, por poñer, o delegado do Goberno da República no exilio en Argentina. Representou oficialmente a República en actos públicos, políticos e institucionais, mantivo relacións cos gobernos, partidos e colectividades do exilio e actuou como voz política da Galicia republicana no exterior. É certo que foi o artista que coa imaxe do seu cadro a derradeira lección do mestre cubriu os muros da Universidade de Barcelona na Guerra Civil, que ilustrou 3 álbumes de guerra e que recolleu o noso micromundo en Cousas da Vida, un retrato cruel, lúcido e profundamente humano da vida cotiá en Galicia. Pero, coincidencia. Sabendo esos inconvenientes, a política dos anos urxentes convertírono nun lado e de outro, nun fito, nun personaxe épico do que o máis que se di, en termos xerais, son esas oxímorons recollidos en Cousas da Vida. E do outro lado, o representante dunha Arcadia épica que nunca fomos. E sería un gran beneficio para Galicia, para a microhistoria e a historia da enciclopedia galega, que aprendésemos a través de Castelao unha medida aproximada do que somos. Mirar o pequeno para entender o grande, escoitar as marxes para comprender o centro, facer política desde a xente e non sobre a xente. Porque a microhistoria, a que defenden historiadores como Carlos Ginzburg, céntrase nas contradicións dos sistemas normativos, amosa a fragmentación e pluralidade das perspectivas que hai dentro mesmo do que parece uniforme e desvelan que as grandes estruturas non son monolíticas, senón compostas por múltiples prácticas e voces locais. Castelao é a Galicia contada desde abaixo. No seu traballo, en todas as disciplinas, fixo algo radicalmente moderno. Puxo no centro da historia galega as persoas que nunca estaban no centro. Isto é exactamente o que despois a historiografía chamaría microhistoria. Non escribiu a historia dos poderosos, non fala dos vencedores, nin dos grandes nomes, nin das elites. Fala de labregos, mariñeiros, mulleres que agardan, nenos descalzos, vellos esquecidos, emigrantes envoltas. A vida cotiá que el coñeceu, o xesto pequeno e a dor silenciosa, porque o detalle aparentemente menor é o que revela a verdade dun sistema enteiro. Castelao non é folclore. Un debuxo dun cego ou dun neno famento explica mellor a Galicia que coñeceu que calquera discurso oficial. Desmontou as grandes categorías abstractas para presentar a realidade das persoas. Castelao fai exactamente iso con Galicia. España non é unha abstracción, é unha experiencia concreta. O Estado non é unha idea, é o que chega tarde, mal ou nunca. A patria non é retórica, é a xente que sofre e resiste. Castelao construí a Galicia real, non idealizada, non folclórica, non romántica. Unha Galicia vivida, levando aínda máis lonxe esa idea, sen esa xente común non hai Galicia posible. Dignifica o que parecía irrelevante e ao facelo convérteo en política. Castelao non busca épica, busca verdade, non hai heroísmo grandilocuente, hai injustiza, hai humor amargo, hai dor contida, hai ironía. Construí unha memoria moral, non unha historia triunfal. E iso é profundamente moderno, profundamente democrático e profundamente galego. E por que Castelao segue sendo imprescindible hoxe? Porque nun tempo de discursos baleiros, identidades simplificadas, relatos oficiais que borran as persoas, Castelao lembranos que un país construíse desde a vida cotiá, non desde os despachos. E iso conecta directamente coa microhistoria, mirar o pequeno para entender o grande, escoitar as marxes para comprender o centro e facer política desde a xente, non sobre a xente. Castelao fixo por Galicia o que a microhistoria fixo pola historiografía, de
devolveulle a palabra aos que nunca tiveron. Contou Galicia non desde o poder, senón desde a vida. E por iso segue sendo incómodo, necesario e profundamente actual. Con esta argumentación, o que propoñemos desde o Partido Socialista é que de acadarse a resolución desta ILP tivésemos as mesmas bases para divulgar Castelao desde esa perspectiva da historiografía moderna, porque son tempos perigosos nos que fan falta que estén aqueles que entenderon o escenario para poder divulgar o coñecemento. Comecei agradecendo o traballo de dúas mulleres, unha delas experta na obra de Castelao, en toda a súa dimensión, a outra unha investigadora que busca no fundamental para explicar o primeiro plano. E quero terminar traendo aquí o traballo dun artista que esta fin de semana situounos xeopolíticamente no mundo, a través dun arma de entretemento. Estou a falar de Bad Bunny, ese artista portorriqueño que aproveitou 13 minutos diante de 100 millóns de persoas para ser o que dan en chamar o novo Gramsci da contemporaneidade. Esa situación, situalo na esfera de Gramsci, fíxome pensar nesa similitude que ten Castelao co pensador marxista. O poder non se sostén só coa forza, senón facendo que a súa visión do mundo parezca natural. E é o que el chamou a hexemonía cultural, cando o que manda consegue que a desigualdade parezca normal, que a lingua propia parezca secundaria e que a pobreza parezca inevitable. Castelao fai exactamente iso en Galicia. Combate a idea de que Galicia é atrasada por natureza. Desmonta a normalización da emigración e denuncia a resignación como trampa política. Onde Gramsci teoriza, Castelao amosa. Onde Gramsci escribe conceptos, Castelao debuxa vidas. Fagamos posible que isto acontezca, non só pola figura do noso ilustre, que ben o merece, por nós mesmos, se que aínda é posible. Atopemos os nosos 13 minutos diante do mundo sendo nós mesmos. Moitas gracias. Gracias. Imos saudar aos alumnos o primeiro grupo dos alumnos do Centro María Casares de Oleiros que hoxe visitan o Parlamento. Benvidos ao Parlamento e tamén a todas as persoas que nos acompañan na tribuna do público. Por o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Pontón. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Quero, en primeiro lugar, enviarlle un saúdo fraterno e de benvida a este Parlamento, ás persoas que nos acompañan de Oleiros e moi especialmente ás persoas e entidades que promoveron esta iniciativa legislativa popular para a divulgación e o coñecemento da obra de Castelao. Quero darvos as grazas polo voso traballo e polo voso compromiso. Permítanme, además, que lle agradeza moi especialmente a María do Pilar García Negro, exdeputada do BNG neste Parlamento e unha das grandes estudosas coñecedoras e divulgadoras da obra de Castelao, pola defensa que acaba de facer esta iniciativa. Creo que esa intervención é a mellor mostra de que era a mellor persoa para expresar con rigor, con inteligencia e con paixón o significado de Castelao como unha persoa referencial da nosa nación. E como moi ben expresou aquí quen defendeu esta iniciativa legislativa popular, ten un obxectivo moi claro e que, ademais, debería de ser un obxectivo compartido: garantir o dereito ao coñecemento e a contemplación da obra de Castelao. E a pregunta que nos temos que facer é se Castelao é de todos e de todas, quen pode estar en contra de que se coñeza e se divulgue a súa obra? Quen pode estar en contra de que teñamos todos os medios e os recursos necesarios, mesmo que garanticemos por lei, garantir ese coñecemento e esa divulgación dunha figura tan relevante para Galiza como Castelao? Só se me ocurre unha razón para que neste Parlamento
por segunda vez, porque a anterior foi en 2015, se vete por parte do Partido Popular esta iniciativa legislativa. Esa razón só pode ser o intento de silenciar a Castelao, que, por certo, é o que levan facendo o franquismo e a dereita desde aquela nefasta consigna da Dirección General de Prensa de xaneiro de 1950, onde se decía literalmente: habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente. La noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiará únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Sempre en Galiza ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. A conclusión é moi clara. Levan 75 anos intentando silenciar a Castelao, pero non o conseguiron, porque os seus ideais e a súa razón seguen latexando no corazón e na cabeza de miles de galegos e de galegas. Hai, polo tanto, moitas razóns para apoiar esta iniciativa legislativa popular. A primeira e a máis obvia é o propio obxecto da lei, garantir a difusión e o coñecemento da obra de Castelao. A segunda razón debería de ser unha razón tamén de coherencia cos acordos unánimes aprobados neste propio Parlamento ao longo destes 25 anos. O primeiro deles, xa se fixo referencia aquí, foi no ano 1999, precisamente a instancia de que hoxe defende esta ILP e establecía xa un mandato moi claro ao Goberno galego para declarar Vic a obra de Castelao e garantir a difusión e a exposición da súa obra. Houbo que agardar até o ano 2007 cun goberno do BNG da Xunta para que se iniciase a declaración como Vic da Casa Familiar de Castelao en Rianxo, por certo, aínda hoxe sin abrir ao público, e para que se levase a cabo unha cuestión importante para logo poder declarar Vic a súa obra como foi o Catálogo Universal de Castelao. Este catálogo rematouse no ano 2010, conta cunhas 4.000 fichas e aínda non é de acceso público, é dicir, 15 anos despois de rematarse, o Catálogo Universal de Castelao segue secuestrado pola Xunta do PP. O seguinte acordo unánime tivo lugar no ano 2010 tamén neste Parlamento nun sentido moi similar. Non pedíase naquel momento declarar Vic a obra de Castelao a partir desa catalogación universal realizada, programar unha gran exposición que amose o conxunto da súa obra, mostrar toda a integridade dos seus fondos, promover o coñecemento da súa obra ou garantir precisamente o acceso á catalogación da obra de Castelao ao conxunto da cidadanía. O certo é que, transcurridos 16 anos, a maior parte desos acordos seguen sen cumprirse. É certo que no ano 2011 se logrou que se declarara Vic a obra de Castelao, aínda que dunha maneira singular, porque se fixo con carácter inmaterial. E, en todo caso, nesa declaración Vic tamén se decía que había que promover a conservación, investigación e difusión, cuestións que, evidentemente, aínda hoxe seguen pendentes. Se tivesen o máis mínimo de coherencia, votarían a favor da admisión desta iniciativa legislativa popular. E eu pido ao Partido Popular que rectifique o veto de 2016 e que vote a favor da toma en consideración desta iniciativa. De non facelo, o que nos demostrarán unha vez máis é que para a dereita Castelao é unha figura incómoda. E é incómodo porque Castelao era un nacionalista dos pés á cabeza e iso non poderán ocultalo nunca.
É incómodo porque Castelao foi un republicano indomable e iso tampouco poderán silencialo. E é incómodo porque Castelao foi un internacionalista e pacifista de principio a fin e a súa voz e a súa pluma estaría hoxe en defensa de todos os povos do mundo que resisten ao imperialismo, desde Palestina a Cuba. Tras décadas de intentar censuralo, prohibilo e silencialo, é certo que a dereita logo optou por unha fórmula máis civilina de manipulación. Intentar convertelo nun mito, nun símbolo, nunha especie de estandarte neutro desprovisto de ideoloxía. E por si houbera algunha dúbida de que esa é a intención do Partido Popular, puidemos comprobalo neste ano 2025, onde vimos o desleixo da Xunta con esa celebración e coa súa figura. Un ano no que, ademais, o Partido Popular xa nos deixou moi claras cales eran as súas intencións, porque empezamos o ano Castelao co Partido Popular vetando que este Parlamento o recoñecera como que foi o primeiro presidente de Galiza. E tamén o PP, pois, en eso son coherentes, non? Rematou o ano como empezou e falounos de un Castelao fora de ideoloxías. Eu teño que recoñecerlles que o día que escoitei non esas declaracións pensei que, efectivamente, Castelao era un visionario, porque el mesmo lle respondeu a esas afirmacións no ano 1944, cando afirmou: "O veren que as miñas razóns avalan a conciencia galega, daquela exáltase a miña personalidade artística exaxerándoa, co piadoso fin de desvalorizar a miña ideoloxía política". Unha ideoloxía que, ademais, deixou plasmada nese manifesto da Asamblea das Irmandades da Fala celebrado en Lugo en 1918, un manifesto asinado do seu puño e letra que recollía con total rotundidade: "Tendo Galiza todas as características esenciais de nacionalidade, nós nomeámonos de hoxe para sempre nacionalistas galegos". Como escribiu Eduardo Galeano, non hai historia muda. Por moito que a queimen, por moito que a rompan, por moito que a mintan, a historia humana négase a calar a boca. Por moito que o mintan, Castelao tamén se nega a calar a boca. E temos que decir que, con toda claridade e rotundidade, que pretender convertilo nunha figura desprovista de ideoloxía e de compromiso político, mesmo intentar utilizalo como ariete para atacar os ideais que el defendeu, non só constitúe unha fraude histórica, sino que é unha falta de respeto e un aldraxe a Castelao e a toda a súa xeración que pagou un prezo moi alto, mesmo coa súa vida, por defender a democracia, as liberdades e o dereito dunha Galiza a ser libre do seu destino. E iso, desde o BNG, non lle lo imos permitir. Remato, presidente. E escoitaremos, supoño que hoxe, eso de que Castelao é de todos e todas, e nos decimos que sí, que Castelao é de todos e todas as que levan Galiza na cabeza e no corazón, que Castelao é de todos e todas menos dos fascistas e dos seus herdeiros, que Castelao é de todos e todas menos do que atacan o que el máis amou e defendeu, que é Galiza, a súa lingua e a súa xente, e que Castelao é de todos e de todas menos dos que deturpan as súas ideas e o seu legado político. Señorías, podemos hoxe demostrar que, efectivamente, Castelao é de todos e de todas, apoiando unha ILP que só pretende que a súa memoria e o seu exemplo sexan coñecidos polo pobo que tanto amou e polo que sempre loitou. Sempre Castelao, sempre en Galiza. Gracias.
Grupo Parlamentario Popular, señora Pomar. Moitas grazas, presidente. Antes que nada, pedir desculpas pola miña voz froito de, pois destes tempos chuviosos que temos. Benvida a rapazada de Oleiros. Moi bo día, señorías, moi bo día, profesora García Negro. Sexan benvidos vostede e os demais membros da Comisión Promotora desta iniciativa legislativa popular. Hei de recoñecer que para unha parlamentaria muller e que recala na política dende o mundo académico, co firme convencemento de que a política é un dos mellores modos de exercer o servizo público, de rachar teitos de cristal e de pôr en valor os ideais nos que unha sempre creu, é toda unha honra que sexa precisamente vostede, señora García Negro, a que presenta hoxe aquí esta iniciativa popular, e o faga neste estrado altofalante daquelas mulleres que alá polo ano 95 viaxaron a Beijing para participar e o máis importante, facelo activamente na Conferencia Mundial sobre as Mulleres. E facelo dende Galicia, por Galicia e para Galicia. Unha conferencia que marcou a Axenda Global da Igualdade e que abriu as portas ás xeracións posteriores. Agradecidas, pois, ás que subiron naquel voo para levar e, sobre todo, para traer aires novos no eido da igualdade. É innegable que o Parlamento de Galicia foi e será sempre a súa casa, a de todas. Permítanme que pase agora a facer unha breve análise da escrita que antecede a esta docta e impecable disertación. Teñen que recoñecer vostedes que posiblemente o propio Castelao non sería quen de referir xuizos de valor tan duros como os que se recollen na exposición de motivos da súa iniciativa, pois de todas e todos é coñecida a súa teima de xuntar esforzos, de buscar acordos e de aplacar iras valeiras. Lembran aquilo dos patriotas Faraldo e Brañas camiñando con Murguía, Biceto, López Ferreiro, Pondal. Xuizos que deban a desmerecer todo o que se fixo nas últimas décadas a prol do desagravio perante os feitos naqueles anos máis cruéis e lacerantes nos que lles tocou vivir a Castelao e aos seus insignes coetáneos, mais sobre todo nos que lles tocou pensar e sentir. Aínda engado, custa entender a dilapidación en forma de sentenzas verbais desta escrita xustamente cando acabamos de rematar o ano Castelao, ano no que se reforzou, merecente e de recibo, a homenaxe á súa memoria no 75 aniversario do seu pasamento e fíxose a través de máis de 80 accións de recoñecemento. Así se reflicte no informe que se avaliou o pasado día 27 de xaneiro no Consello da Xunta de Galicia. Un informe no que se dá conta das distintas iniciativas desenvolvidas no ano que rematou, destinadas a recoñecer o legado intelectual, artístico, político e social de Castelao, unindo nesta homenaxe as diversas institucións e a poboación en xeral ao redor da súa figura. Mención especial, agradecida e agarimosa á Fundación Castelao e ao seu presidente Miguel Anxo Seixas, forxa, testemuña e apoio sempre. Lembremos así mesmo que este pasado ano 25 será xa para sempre o ano no que viu a luz a Fundación Panteón, tras o xermolo que fecundou precisamente nesta Casa da Palabra, grazas a un acordo unánime de todos os grupos parlamentares tras o rexistro que se fixo tamén por parte de todos eles dunha proposición de lei que foi votada en sesión plenaria específica do Parlamento de Galicia celebrada o 28 de xullo do 2023 polo procedemento de lectura única. Nesta lei, xa a Lei 5/2023, do 4 de agosto do 23, o Parlamento de Galicia distingue o Panteón como un elemento singular da nosa identidade e procede a sentar os principios que regularán a súa xestión, o seu uso e a súa conservación. E como versa nos anales deste Parlamento, o Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, símbolo de identidade do pobo galego e da súa continuidade histórica, é o espazo físico destinado a honrar e perpetuar a memoria das persoas que teñan contribuído significativamente á afirmación da identidade de Galicia, ao coñecemento desa identidade e a súa defensa, así como ao desenvolvemento do progreso do pobo galego en particular e da humanidade en xeral. Prosigo na miña análise. Señorías, Castelao non dá nome a unhas medallas,
Quedarse na literalidade leva sempre a xilosismos perigosos. Chegar a conclusións tan fragmentadas e sesgadas non reflicte a realidade. Que dirán, pois, todas e todos os que tiveron a gran honra de recibila? Acaso o que lle confire a súa valía é o nome ou é o que ese nome representa? Falan asemade de catalogar a obra, como se ningunha dela estivera catalogada, de facer exposicións da mesma, como se non estivera exposta en ningures, e de aproximar a Castelao ás persoas, como se non acabásemos de pechar unha exitosa exposición na Cidade da Cultura con máis de 40.000 visitantes, en cuxa inauguración, por certo, non estiveron os representantes do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. E acabamos de estrear nos cinemas de toda Galicia e na televisión pública un filme que ten xa 18 nominacións aos Mestre Mateo, sendo a produción máis votada polos académicos. Plantexan que se adquira o cadro a derradeira lección do mestre para que permaneza nalgún espazo fixo. Miren, señorías, teño que dicir que eu tiven a grandísima fortuna de formar parte do goberno galego cando chegou a Galicia, a esta Galicia, a derradeira lección do mestre. Obra que, por certo, coñecía do meu paso como alumna polo Instituto Rosalía de Castro alá pola última metade dos anos 80. Grazos aos mestres, precisamente, aos meus, aos que me achegaron a Castelao xa daquela. Pois ben, lembrarei aquel recibimento no álbum de imaxes asociadas á dita etapa da miña vida. Curioso, verdade, que fora un goberno popular o que conquerise a chegada a salvo deste cadro que trascende o pictórico e incluso o histórico, convertíndose nun símbolo emocional da memoria. Como popular é tamén o goberno da Deputación de Pontevedra que será quen de traer esta obra por segunda vez a esta Galicia, ao museo que leva o nome da cidade, museo que, por certo, acolle con delicado coidado e atención moita da obra de Castelao, algo que debemos en grande medida a don José Filgueira Valverde, que apostou sempre incondicionalmente por ter a obra de Castelao en Pontevedra. O que non entendemos é se queren que se saque a obra que xa está no Museo de Pontevedra e que se traslade a outro lugar. Aínda máis, a cuestión chegaría a plantexarnos se a diáspora non é Galicia, se Bos Aires non é a quinta provincia, como o propio Castelao dicía e sentía no seu ideal. Habería que coñecer se o centro de Galicia estaría interesado en vender esta obra, símbolo máximo da galeguidade, pois se non fora así, serían pois vostedes partidarios de expropiala? En canto á obra publicada, preguntámonos tamén se plantexan mercarlle os dereitos de autor á Editorial Galaxia ou tamén expropialos. Coa venia da Comisión Promotora, permítanme que me dirixa agora ás súas señorías do Bloque Nacionalista Galego en xeral e a súa portavoz en particular. Non lle semella, cando menos, tamén curioso escoitar todo o que se escoitou por parte do BNG cando foron quen de querer apropiarse do ano Castelao desbotando precisamente un acordo para facer unha declaración institucional conxunta neste Parlamento? Miren, señorías, xa lle lo temos dito noutras ocasións. Vostedes non queren ensalzar a Castelao, queren politizalo contra o Partido Popular de Galicia. Nos quixemos e queremos formar parte da homenaxe colectiva que lle debemos como pobo. Vostedes poñen sempre por riba a confrontación. Por certo, vostedes sempre utilizan a simboloxía e o legado para o seu propio interés proselitista. Por iso, no debate do Estado de Autonomía do mes de abril, presentaron unha proposta de resolución que buscaba non realzar a figura de Castelao, mais levar ao sistema educativo a loita polos dereitos nacionais da Galiza. Xa sabemos como adoitan algún dos seus levar a Castelao ás aulas, medio nu, saindo do armario e con a estrela vermella tatuada. Por certo, non sabemos se entre os temas que a señora Pontón conversou coa señora Fernández de Kirchner estivo a expropiación da obra de Castelao en Arxentina. Sabemos que a expresidenta arxentina coñece moitas e variadas estrategias de dubidosa reputación. Miren, señorías, Castelao non pode ser só dos que pensan que Galicia é unha nación soberana e independente. Castelao non cabe nas estreiteces, merece amplitude de miras, respecto colectivo e consenso frente á liorta constante que pretenden vostedes. Castelao, non o esquezan, acadou o máis difícil, a unión da diáspora.
Deixen de fragmentar Galicia. Remato xa, presidente, e fago, co permiso, apelando a unha reflexión final. Coidan as súas señorías e as persoas asinantes da comisión promotora que Castelao, a súa figura, a súa obra e o seu pensamento son susceptibles de reducirse a un marco normativo? A ben seguro que dende a idea de Castelao patrimonio e sentimento común, este ano Castelao ha de converterse nun punto de partida para continuar polo camiño da reflexión pausada, os recoñecementos impaliativos e o ensalzamento de quen foi e será sempre un símbolo indiscutible da nosa identidade. O Grupo Popular ven demostrando claridade no posicionamento, apoiando a declaración institucional primeiro e participando activamente nos actos convocados despois. Dicía don Antonio Fraguas, eu non nacín na modernidade líquida, señora Longueira, dicía don Antonio Fraguas, a quen tiven a sorte de coñecer cando ocupou a cadeira do seu mestre Castelao na Real Academia Galega. Pasará o tempo, moito tempo, e na casiña máis apartada non se esquecerán as cousas da vida por Castelao. E pros artistas e para todos os espíritus de fina sensibilidade, Castelao será sempre a luz accesa nos infindos horizontes. O seu nome vai no encanto das paisaxes e da terra e das preocupacións humanas. Cerne de bellas carballeiras, arume de flores nas leiras do vale da montaña, canto de paxariños, estrondo das olas na costa e latexar das escumas brancas da praia, vento que canta nos piñeiros. Toda a esencia de Galicia, eso é Castelao. Por iso sobrepasa, señorías, calquera regulación, medida prefixada e calculada contida nunha norma. Moitas grazas. Gracias. Réplica da persoa designada pola comisión promotora desta iniciativa, señora García Negro. Obrigada, presidente. Quero agradecer, en primeiro lugar, as intervencións das portavoces dos tres grupos parlamentares que así o fixeron. Naturalmente, estimo en todo o que vale a posición expresada pola portavoz do Grupo Socialista e máis pola portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Coido que hai unha base común en que concordamos. A comisión promotora, os miles de persoas asinantes desta iniciativa legislativa popular e eu como a súa portavoz hoxe, en que unha base común de acordo en que a cultura galega merece ser unha cultura adulta moderna, porque estamos a falar de un clásico contemporáneo como é Castelao, que nos continúa interpelando, e cando falamos de cultura adulta e moderna referímonos a aquela que se estima a si mesma, que coñece a súa propia historia e naturalmente que utiliza todos os meios adecuados ao século XX e non ao século XIII, por exemplo, para poder transmitir a información, o coñecemento e o particular contido que dá sentido, que dá significación a un símbolo. Naturalmente agradezo tamén a intervención e a mención da importancia da presenza feminina nesta Cámara ou noutros lugares de ámbito público que fixo a portavoz, a señora Pomar, a portavoz do Partido Popular, mais permítame que aclare algo fundamental.
Eu non estou aquí para representarme a min mesma, en absoluto. Eu represento un conxunto de entidades de amplísima representación social. Vou citar a Federación dos Asociacións Culturais Galiza Cultura e a Plataforma Cívica Cidadá Vía Galega, acompañadas de non menos de unha decena de asociacións ou de unha central sindical, a CIGA, ou de asociacións particulares de escritores, por exemplo. Ben, entón, permítame, señora, discúlpenme as portavoces do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, se non me estendo, unha vez expresado o agradecemento, no comentario que as súas intervencións perfeitamente preparadas e coa mellor disposición teñen, porque debo concentrarme neste tempo pequeno en responder a portavoz do grupo maioritario, como digo a señora Pomar. Dase a circunstancia de que as tres portavoces intervinientes por esta orde de intervención, señora Longueira, señora Pontón, señora Pomar, apelidos galegos, galeguísimos, verdade? Estamos de acordo. Como é que non sabemos e que non se propaga que en 1924 Castelao, xa que se falou da importancia, señora Pomar, da presenza feminina. En 1924, en plena ditadura de Primo de Rivera, Castelao publica no Diario Galiza, 24 de maio, unha viñeta con este texto a cargo de unha muller popular. O meu home vai fora e eu non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos. Unha denuncia directa do limitadísimo dereito de voto concedido pola ditadura primo riverista ás mulleres solteiras e ás viúvas, non as casadas. Isto supoño que nos interesará ás mulleres, ás galegas. Supoño que teremos dereito tamén a coñecer in integrum toda a obra de Castelao desde os inicios en Rianxo até o seu falecemento forzoso no desterro, como ele o chamaba no exilio, en Buenos Aires. Entón, teño que interrogarme, señora Pomar, que, por certo, aplicou un automatismo que non ten sentido, porque esta iniciativa non é a do grupo parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, é unha iniciativa legislativa popular feita coa mellor intención, coa mellor vontade, que convertida en lei podería moi ben ser modificada e mesmo aqueloutrada polo grupo maioritario presente na ponencia, de maneira que revela unha falta de vontade que entendo que é absolutamente lamentável, señora Pomar, absolutamente deplorável. E lévame a preguntar, non só a vostede, non só ao goberno absolutamente ausente, trátase de Castelao, fíxense ben, non falamos aquí de Xan das Bolas, non, é Castelao, que máis ten? Non hai ninguén aquí presente, esa é a súa responsabilidade. Ben, lévame a preguntarme a este goberno ausente e a todas e todos vostedes pola política cultural que defenden. Cal é? Que política cultural é a que queren practicar? A de un canto a Galicia gay? Por exemplo, se é unha posibilidade, verdade? A de negar que Galiza teña presenza como membro asociado na UNESCO, porque xa estamos representados por España. Pois vounos informar, ou mellor dito, voulle refrescar a memoria. A Sociedade Estatal de Conmemoracións Culturales, que agora hoxe se chama Acción Cultural Española, esa sociedade dedicouse con noso diñeiro tamén, diñeiro de galegas e galegos, a celebrar o quinto centenario da morte de Isabel a Católica.
que hai que ter humor, pero, en fin, así o fixeron. Do primeiro centenario da morte de Isabel II, o centenario, naturalmente, do Quijote, o 500 aniversario da Concordia de Villafácila, o 8º centenario do Mío Cid, o 50 do falecemento de Ortega y Gasset, o 125 do nacemento de Picasso. Seguimos, señora Pomar. Remate, por Grupos, favor, remato, señor García presidente. Desculpe. Ula a Galiza, onde estamos representados? Onde hai para isto que estamos pagando unha representación? Remato, e que non me esqueza. Señor presidente, un minuto, nada máis. Miren, recoméndolles que para as próximas medallas Castelao ou a quen quixeren reediten este libriño que é mozo, que se titula, está editado en 1999, e titúlase Pequena, Alfonso Rodríguez Castelao, Pequena Escolma. O único verdadeiro é o adxetivo, é pequena, efectivamente. É tan pequena que inclúe dous relatos de retrincos, 6 de cousas, Alba de Gloria e unhas cousas da vida. De sempre en Galiza, absolutamente cero. Do álbum Nós, cero. De outra moita obra de Castelao, cero. Imaxinan unha antoloxía, por mínima que sexa, hoxe de Cervantes, que non inclúa unha liña do Quijote. Pero aquí estamos, efectivamente, gracias, señora García Negro. Presidente. Castelao foi, efectivamente, nacionalista e autodeterminista. Vostedes son autonomistas. Usen da súa autonomía, non a convertan en autoanemia. Moitas gracias. Pois rematado o debate, procedemos á votación. Pechen as portas, por favor. Da toma en consideración da proposición de lei de iniciativa popular sobre o dereito ao coñecemento e a contemplación permanente da multifacética obra de Castelao polo pobo galego. Votamos. Presentes 69 máis 1, votos a favor 34, votos en contra 36. Polo tanto, con esta votación queda rexeitada a toma en consideración desta proposición de lei. Continuamos coa orde do día. Neste caso xa sería a comparecencia. Permítame que antes saúde agora os alumnos do segundo grupo do Centro María Casares de Oleiros, que tamén visitan hoxe o Parlamento. Benvidos ao Parlamento. Continuamos con comparecencia, neste caso, do Conselleiro de Sanidade por petición propia para dar conta das medidas de reforzo para a atención primaria. Para elo ten a palabra o Conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Cando queira. Grazas, señor presidente. Saludo aos alumnos. Señorías, comparezco hoxe ante esta Cámara coa responsabilidade que supón abordar unha cuestión central para o presente o futuro do noso sistema sanitario público, a situación da atención primaria en Galicia.
Fago desde o rigor técnico que merece un debate destas características, pero tamén desde a convicción política de que estamos ante un pilar esencial do estado de benestar, un ámbito que require estabilidade, planificación, responsabilidade institucional e, sobre todo, altura de miras. A sanidade pública non é un campo para a frivolidade nin para o oportunismo. É un espazo que debe ser tratado con máis sentido de país que sentido de partido. Compre situar o debate no seu contexto real, porque para gobernar e para facer oposición debemos ter presente o escenario no que nos movemos. Como xa sinalei en reiteradas ocasións, a atención primaria atravesa unha situación difícil en toda España, non só en Galicia. E esa situación está a impactar nos tempos de acceso e na percepción que teñen os pacientes da sanidade pública. Señorías, estamos ante un problema estructural derivado do déficit de especialistas en medicina familiar e comunitaria e en pediatría de atención primaria, que afecta a todas as comunidades independentemente do partido que se atope no goberno. Este feito é obxectivo, é contrastable e é coñecido por todos, aínda que algúns prefiran obviarlo e confundir intencionadamente a orixe do problema, os responsables directos e as medidas necesarias para afrontalo, porque a quen lle corresponde poñer solucións é ao Goberno central. Xa en 2018 existía un informe que advertía claramente das consecuencias do envellecemento das plantillas médicas e o elevado número de xubilacións previstas en atención primaria. Ante este diagnóstico, as comunidades e o Ministerio de Sanidade acordaron impulsar unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se ían a producir no sistema sanitario. Porén, esas medidas quedaron en papel mollado coa chegada de Pedro Sánchez ao goberno. A partir dese momento e ata o día de hoxe desapareceu a coordinación real, faltou liderado político e produciuse un evidente deixamento de funcións por parte do Ministerio de Sanidade. Desde 2018 ata hoxe pasaron 6 ministros de Sanidade, 5 socialistas e un de Sumar, con visos de pasar a historia como a persoa que máis conflito xerou na profesión médica en España. Case 8 anos no que hubo moito ruído mediático, moitos anuncios e moitas declaracións de intencións, pero ningunha soa medida estructural de calado que aborde o problema de fondo, a falta de especialistas en atención primaria. O resultado desta inacción é que os servizos autonómicos de saúde quedamos sós, cunha escasa marxe de actuación e coa responsabilidade exclusiva de garantir a asistencia sanitaria á cidadanía. Non é razonable nin lexítimo que ante un problema que afecta a todo o país o Goberno da Nación se poña de perfil. Non é normal que o Ministerio que ten as competencias en planificación e coordinación ignore os chamamentos reiterados das comunidades autónomas. E non é aceptable que as autonomías teñamos que competir entre nós polos médicos dispoñibles. Fronte a esta situación, desde a Xunta de Galicia levamos anos actuando, aínda que vostedes sigan instalados na técnica da negación. Miren, a atención primaria é a porta de entrada da cidadanía ao sistema, o nivel asistencial máis próximo ás persoas e ao territorio, o que garante a continuidade asistencial, a equidade e a cohesión social. Por iso entendemos que o papel do Goberno da Xunta debe ser blindala, fortalecela e dotala dos recursos necesarios. E para iso necesitamos profesionais e boas condicións laborais. Sabémoslo ben, levamos anos traballando con feitos contrastables, porque é moi sinxelo acusar de inacción cando non se teñen responsabilidades de goberno, pero tamén creo que é de xusticia recoñecer o traballo feito. Nestes últimos anos, desde a Xunta de Galicia, fomos quen de converter a Galicia na primeira comunidade en ofrecer prazas fixas a través dun concurso de méritos, sin oposición. Grazas a esa medida extraordinaria, ofertáronse 178 postos para médicos de familia e 60 para pediatras de primaria. Ofertamos tamén contratos de 3 anos de duración a todo o persoal MIR. Así, Galicia logrou reter o último ano o 97,5% dos residentes de medicina de familia. Tamén demandamos activamente a creación da especialidade de urxencias e emerxencias, algo que tras moito loitar logramos. Esta reivindicación
non foi só por a importancia dunha formación específica para estes profesionales, sino tamén porque a especialidade de familia era a vía de acceso para os servicios de urxencias, reducindo así a ocupación das prazas de atención primaria. En Galicia comenzarán a formarse os 6 primeiros especialistas en medicina de urxencias e emerxencias, un paso importante, pero claramente insuficiente para atender as necesidades actuais. Galicia tamén realizou un esforzo continuado por incrementar a súa capacidade formativa en medicina familiar e comunitaria. Pasamos das 125 prazas MIR que había no ano 2009 ata as 207 da convocatoria actual, ofertando o 100% das prazas acreditadas polo Ministerio de Sanidade. É dicir, estamos a formar o máximo número de especialistas que nos permiten os criterios de acreditación vixentes. Durante anos vimos incrementando os recursos destinados á formación, acadando a cifra histórica de 94,2 millóns de euros neste ano, un 11,5% máis que no ano 2025. Ofertamos 1.653 prazas de todas as categorías de atención primaria desde o ano 2020, máis de 1.650 prazas que veñen a reforzar a atención primaria, o seu carácter multidisciplinar e a atención comunitaria. Grazas a medidas como estas, a atención primaria galega presenta hoxe o maior índice de estabilidade laboral do Sergas. A eventualidade no personal médico sitúase por debaixo do 8% e redúcese ata o 0,7% no caso de pediatría. Estes datos demostran que a política de recursos humanos deste Goberno está orientada á estabilidade e á calidade asistencial, porque este Goberno pensa nos seus profesionais, pero sobre todo nos pacientes. Introducimos melloras nas condicións de traballo e retributivas. Ano 2022. Melloramos as condicións para os postos considerados de difícil cobertura. Melloramos as condicións das intersubstitucións e da prolongación de xornada. Habilitamos tamén un sistema para o reparto de pacientes no caso da vacante do médico habitual. Ano 2023. Actualizamos as retribucións das gardas, incluindo a OSMIR. Implantamos un complemento de turnicidade na atención primaria para quendas de tarde e deslizantes. E tamén establecemos os días 24 e 31 de decembro como días de especial significación a efectos retributivos para o persoal de primaria. Pero tamén introducimos outras medidas con repercusión directa na asistencia que se presta aos pacientes na atención primaria. Pusemos en marcha os equipos de soporte de atención domiciliaria, las ESAD, 35 equipos con 70 profesionais que reforzan a atención en zonas rurais e illadas, actuando de maneira proactiva e complementando a labor dos centros de saúde. Desde o ano 2023 realizaron máis de 196.000 consultas en toda Galicia. Dotamos os centros de saúde de novas categorías de profesionais. Introducimos 45 nutricionistas no servicio de atención primaria, uns profesionais que están consolidando o seu labor e están traballando de maneira conxunta coas consultas externas hospitalarias de endocrinoloxía e nutrición. Neste mes estamos a poñer en marcha a rede de psicología clínica en atención primaria, coa contratación de 21 novos psicólogos clínicos que se sumarán aos 7 xa existentes. Unha rede que mellorará a abordaxe dos trastornos mentais comuns e a accesibilidade aos recursos específicos para o tratamento dos problemas da saúde mental, a vez que desenvolverán accións preventivas e de promoción no eido da saúde mental. Señorías, todo este esforzo organizativo e humano vai acompasado, ademais, dun investimento sostido en infraestructuras. Desde o ano 2009, a Xunta construiu 52 novos centros de saúde en toda a comunidade, por un importe superior aos 140 millóns de euros. A maiores, reformamos os centros de saúde que o precisaban, realizando intervencións por valor de 19,2 millóns en 27 centros. E tamén financiamos a reforma de 59 centros de titularidade municipal con 2,18 millóns de investimento. É dicir, en 16 anos a Xunta dedicou máis de 162 millóns en construir
e reformar 138 centros de saúde en todo o territorio. De xeito paralelo, dotamos os centros de saúde de novo equipamento de alta tecnoloxía que supera os 56 millóns de euros investidos entre os anos 2021 e 2025. O compromiso da Xunta con este nivel asistencial reflíctese tamén de maneira clara nos orzamentos, onde ano tras ano se van recollendo incrementos e novos créditos que reforzan a atención primaria. Sin ir máis lonxe, neste ano destinamos a atención primaria 1.747 millóns de euros, o que representa o 31,57% do orzamento dedicado á sanidade pública, a cifra máis alta da historia da nosa comunidade. Trátase dun incremento do 4,75% respecto ao exercicio anterior, sendo un 21,6% máis do orzamento que se dedicaba en 2009 á atención primaria. Señorías, a realidade é que levamos anos incrementando os recursos, mellorando os equipamentos, contratando máis persoal e formando a máis profesionais. Tomamos todas as medidas que as nosas competencias nos permiten, pois é a nosa responsabilidade reforzar a sanidade pública galega, mellorar a asistencia que damos aos pacientes e tamén garantir a cobertura en todo o territorio. Pero insisto, non sería responsable ocultar a realidade a que nos enfrontamos, un déficit de médicos de familia e de pediatras de atención primaria. Un sistema no que, ademais, a demanda non para de medrar, como consecuencia do aumento da carteira de servicios e do aumento da idade da poboación, cada vez con máis patoloxías crónicas e tamén máis necesidades de cuidados. Neste contexto, enmárcanse as medidas que presentamos desde a Consellería dirixidas a reforzar a atención primaria co fin de negocialas coas forzas sindicais. Unhas propostas que tiñan como orixe as previsións de xubilacións que temos para os vindeiros anos, que deixarán 140 vacantes xa no ano 2026 e ata 244 en 2029. Esta situación non é unha hipótesis teórica, sino unha proxección baseada en datos reais e contrastados. Preocúpanos e moito porque detrás de cada cifra hai centros de saúde, hai profesionais e tamén hai cidadáns que precisan de atención sanitaria. Pero máis alá dos esforzos mantidos no tempo, precisamos unha reordenación estrutural dos recursos humanos. O Ministerio de Sanidade comprometeuse a establecer unos criterios xerais, pero Galicia non pode quedar parada. Temos a obriga de anticiparnos para manter a asistencia sanitaria nos centros de saúde e nos puntos de atención continuada. Neste contexto, o pasado 17 de outubro, a Consellería de Sanidade propuso na mesa sectorial iniciar unha negociación de medidas destinadas a garantir a asistencia sanitaria en atención primaria. Eran un conxunto de propostas excepcionais e transitorias, abertas ao diálogo, cuso fin último é asegurar a cobertura asistencial nun contexto, insisto, de déficit de profesionais. Con todo, estas medidas levantaron o receo de varios sindicatos que responderon cunha convocatoria de folga preventiva. Ante esta situación, que fixo o Goberno da Xunta? Pois pusémonos a negociar, porque entendemos que unha folga sanitaria non é nunca unha boa nova. Veña de quen veña e vaya contra o Goberno que vaya, xa que quen pagan as consecuencias son os pacientes, os profesionais e o propio sistema sanitario público. E as negociacións levadas a cabo acabaron nun acordo de desconvocatoria asignado por 3 das 4 forzas representadas na mesa sectorial de Sanidade, con medidas que estamos desenvolvendo agora nese marco e que pasan por melloras laborais e retributivas e por cambios organizativos co objetivo último de fortalecer e mellorar a asistencia que se presta nos centros de saúde. Como este Goberno cumpre, en xaneiro pusemos en marcha parte das melloras acordadas cos sindicatos. Melloramos as condicións económicas do persoal enfermeiro do PAC, con incremento das retribucións da xornada complementaria. E acordamos que para o persoal médico de PAC
a noite de venres a sábado teña o mesmo tratamento retributivo que a do sábado. Do mesmo xeito, incrementamos o complemento de productividade variable. O acordo incrementa nun 2,5% e con efectos retroactivos desde o ano 2025. Este complemento levaba moitos anos congelado. Ademais, para o futuro, e xa desde este ano, incrementarase co incremento xeral de retribucións que establezcan as leis de orzamentos. Comezamos tamén os festivos que coincidan en sábado. Desde este ano aplicaremos ao persoal de atención primaria e tamén hospitalaria que teña un réxime de xornada semanal de 35 horas os mesmos días de compensación por festividades que coincidan en sábado que se establezcan para o persoal da Administración Xeral da Comunidade Autónoma. Señorías, quedan medidas acordadas pendentes de pôr en marcha porque estamos avaliando a súa implementación cun horizonte establecido temporal e cuns obxectivos claros. Pero non estamos parados, seguimos traballando. A semana pasada asinamos os acordos de xestión do Servicio Galego de Saúde para este ano. Uns acordos cos que tratamos de reforzar a continuidade asistencial a través dunha coordinación cada vez máis real e eficaz entre atención primaria, atención hospitalaria e atención comunitaria, sempre pensando no beneficio do paciente. Tamén nos permitirán potenciar a labor investigadora no ámbito da atención comunitaria. En este acordo de xestión fixamos tamén o obxectivo de que, cando ao menos, o 90% das citas para consultas de medicina de familia, pediatría ou enfermería se atendan nun tempo inferior a 4 días. Estamos traballando intensamente. Esta mesma mañá celebranse unha mesa sectorial de sanidade na que se informará de como vai o acordo de reversión progresiva da categoría de facultativo especialista de atención primaria acordada. A data de 23 de outubro había 238 prazas desta categoría FEAP e a data de comenzos de febreiro xa logramos converter en médico de familia 74 desas prazas FEAP. O noso compromiso é que conforme queden vacantes ir reconverténdoas a categoría de médico de familia, que é a categoría que queremos fortalecer. Levamos tamén á mesa a proposta de voluntariedade para cubrir as gardas no puntos de atención continuada de forma incentivada. Reforzaremos tamén a atención primaria a través da enfermería especializada, cun concurso específico en enfermería familiar e comunitaria que deberá rematar este ano. E tamén plantearemos na mesa sectorial incrementos retributivos na xornada complementaria do persoal de urxencias hospitalarias, que tamén será a aplicación ao persoal dos PAC. Para todos eles, a noite do venres terá a consideración de prefestivo. Ademais destas medidas acordadas e de aplicación inmediata, temos o deber de acometer unha reforma en profundidade de atención primaria. Unha reforma que actualice o modelo de atención primaria para adaptalo ás necesidades actuais de asistencia, tendo en conta tanto a pacientes como a profesionais. E que nos comprometemos cos sindicatos a presentar nun prazo de 6 meses. Niso estamos. Hoxe informaremos aos sindicatos da creación de 2 grupos de traballo para impulsar a reforma da atención primaria. Un grupo de traballo de recursos humanos centrado na ordenación do persoal e o seu réxime retributivo e, por outra banda, un grupo de traballo no ámbito asistencial que traballará para adaptar os tempos e número de consultas dos médicos ás necesidades dunha asistencia máis humanizada e de calidade, que tamén abordará programas de prolongacións e intersubstitucións e traballará na formación de creación de prazas de técnico de saúde e matronas. Estamos convencidos tamén de que a maior atención primaria pasa, ademais, por reforzar o papel do xefe de servicio dos centros de saúde e tamén reforzar a propia estrutura de xestión da primaria nas áreas sanitarias. Señorías, desde este Goberno seguiremos facendo o que sempre fixemos, traballar pola sanidade pública e cumprir co acordado cos sindicatos. Negociaremos todas as medidas ata onde sexa preciso negociar para garantir a asistencia sanitaria ante o déficit, insisto, acusado de profesionais e mellorar
a atención aos pacientes. Nos afrontamos unha folga a nivel galego que conseguimos parar. Pero isto só foi posible actuando con responsabilidade e xenerosidade, acordando solucións acordes coas demandas laborais dos profesionais e encaminhadas a garantir a mellor asistencia a todos as galegas e galegos. Non fixemos nada extraordinario, fixemos o noso traballo con sorte a responsabilidade e ao papel que temos como responsables políticos. Neste sentido, teño que dicir que as reclamacións que os profesionais fan a nivel estatal son totalmente lexítimas e respetables, pero a ministra debe ser quen de actuar con responsabilidade e atallar o problema. Non podemos seguir un día máis co Sistema Nacional de Saúde en pé de guerra por culpa do Goberno de España. Antes de concluir esta intervención, permítame engadir algunhas reflexións que considero necesarias para comprender en toda a súa dimensión o reto que afrontamos como sistema sanitario público. Porque falar de atención primaria non é falar só de números, de prazas ou de orzamentos. É falar dun modelo de atención á sociedade, dunha concepción da sanidade e, en última instancia, dun contrato social entre a administración pública e a cidadanía. A atención primaria é o espazo onde se construe a confianza do cidadán no sistema sanitario, onde se resolve a maior parte dos problemas de saúde, onde se realiza prevención, seguimento de enfermedades crónicas e acompañamento ao longo da toda vida. Por iso, calquera decisión que afecte a este nivel asistencial debe adoptarse con prudencia, con base técnica e pensando sempre no interese xeral. Este Goberno é plenamente consciente do esforzo que están a realizar os profesionais de atención primaria galega. Sabemos que traballan nun contexto complexo marcado pola presión asistencial, pola dispersión territorial e polo impacto das xubilacións. Por iso, este Goberno entende que coidar da atención primaria implica tamén coidar dos seus profesionais, recoñecer o seu traballo, escoitar as súas demandas e crear condicións que les permitan desenvolver a súa actividade con dignidade e calidade. Nese sentido, quero subliñar que o diálogo non é unha declaración retórica, senón unha práctica real. A Consellería de Sanidade e o Conselleiro de Sanidade mantivo e manteverá abertas todos os canles de interlocución cos representantes dos traballadores, cos colexios profesionais e coas sociedades científicas. Estamos convencidos de que só desde a corresponsabilidade e o entendemento mutuo se poden construir solucións duradeiras. Tamén é importante apelar á responsabilidade colectiva. Todos os actores implicados debemos actuar con sensatez. A Administración ten a obriga de garantir a asistencia sanitaria. Os representantes dos profesionais teñen o dereito e o deber de defender as condicións laborais. E as forzas políticas temos a responsabilidade de non converter este desafío nun campo de confrontación partidista. Seguiremos reclamando ao Goberno central que asuma as súas competencias e que lidere unha resposta coordinada a un problema que non entende de fronteiras autonómicas. E seguiremos actuando dentro do marco das nosas competencias para que ningún galego e ninguna galega quede sen atención sanitaria. Porque esa é, en definitiva, a nosa razón de ser como Goberno. Garantir dereitos, protexer as persoas e fortalecer os servizos públicos. A atención primaria é e seguirá sendo unha prioridade estratégica da Xunta. E así o demostramos cos feitos, cos recursos e coa vontade política. Moitas grazas pola vosa atención. Moitas gracias. Rolda dos distintos grupos parlamentarios. En primer lugar, o representante do Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, Presidencia. Bos días, señorías. Bueno, xa é un lugar común dicir que a atención primaria é a porta de entrada da cidadanía cara á sanidade, acerca da súa importancia. Obvia, estimo eu, pois non vou a
a incidir, porque é de sobra coñecida, unha opinión que compartimos. Sencillamente vou lembrar as deficiencias neste servicio tan importante, recoñecidas prácticamente por todo o mundo, e a necesidade de ir progresivamente resolvéndoas. A falta de personal, problema fundamental no que hai responsabilidades por parte do Goberno de Estado, é verdad, igual que o Goberno de Estado ten que escoitar eses profesionales que están protestando por a forma en que se está aportando o tema do convenio marco, pero, vámonos centrar no que son as competencias da Xunta de Galicia. Os profesionais de atención primaria levan moito tempo dicindo que están sobrecargados de traballo, o cual incide tanto na súa propia saúde, dos profesionais sanitarios, como na saúde dos pacientes, porque se o médico non se atopa nas súas perfectas condicións físicas e psíquicas, lóxicamente a súa calidade como médico, contra a súa vontade, está na práctica reducíndose. Entón é fundamental, desde logo, incrementar o persoal para que haxa máis médicos que poden atender máis pacientes, pero tamén dotalos de mellores recursos. Por exemplo, unha cousa que están sempre pedindo os profesionais, teño entendido, da atención primaria, é desburocratizar moitos dos procesos que poderían estar, a parte de simplificación das aplicacións, do software e todo eso, moitos procesos burocráticos que podían ser delegados en outro tipo de funcionarios que non teñan por que ter necesariamente unha formación médica. Esa é unha cuestión fundamental. Todos se queixan de que perden moito tempo que podían estar utilizando en atender os pacientes en cuestións burocráticas que podían ser delegadas. É unha cuestión fundamental. Neso, xa digo, influye tanto a simplificación da burocracia como o incremento de medios de software e de tecnolóxicos que tamén poderían ser simplificados. Outro problema fundamental co que se atopa a ciudadanía cando precisa do servicio de atención primaria é o dos tempos de espera. Prácticamente, lóxicamente, está relacionado ca falta de persoal, pero tamén hai que escoitar os profesionais que dicen que se pode mellorar a xestión das citas médicas. As distintas plataformas de sanitarios que se manifestan neste sentido propoñen algunhas solucións que deberían ser escoitadas. Está non solamente o problema da propia atención médica, sino o estado das infraestructuras. Os que vamos habitualmente á Comisión de Sanidade, estamos escoitando permanentemente queixas procedentes de todos os lugares de Galicia acerca do estado dos propios centros, de que si hai humedades, de que si falta determinado servicio de calefacción, que si a accesibilidade non é boa, que unhas circunstancias de infraestructuras deficientes, lóxicamente, os profesionais tampouco poden facer ben o seu traballo. E aquí vou particularizar nun caso concreto, xa que o tratamos recientemente na Comisión de Sanidade, que é o caso de Leiro, un concello da provincia de Ourense, no que o centro de saúde, a pesar de estar xusto enfrente físicamente do concello, e a pesar de ser o alcalde un profesional da sanidade, e de ter certo peso político no seu partido, leva tempo sin solventarse un problema moi concreto, que é o da falta dunha plaza da cobertura dunha plaza de enfermería que está precisamente dotada por un problema, polo visto, de infraestructura, de que falta un lugar físico onde ese potencial profesional pode facer o seu traballo. Lóxicamente, non é moi de recibo que isto siga sendo así moito tempo, e lóxicamente non é máis que un exemplo concreto dos moitos que tratamos habitualmente na Comisión Quinta de Sanidade, que proceden, como digo, de todas as partes de Galicia, aunque ahora mismo particularicei neste para ilustrar a cuestión.
incluso pois a propia ubicación dos centros, sobre todo nas zonas rurales como a provincia de Ourense de maior dispersión, a veces non é a mellor posible. Agora está traballando, polo visto, o goberno galego nun novo diseño de planta comarcal. Bueno, non sei se isto chegará pois a un porto máis ou menos, pero mellor, polo menos no que é a ubicación dos centros sanitarios, a veces pois sí que habría que escoitar os propios pacientes que se ven obligados a veces a desplazamentos, a veces incluso un pouco absurdos, todo iso tamén redunda pois no incremento da deficiencia dos servicios, non solamente a propia estado das infraestructuras, sino a propia ubicación a veces debería ser reconsiderada, non? Piden tamén os profesionais o servicio de teleconsulta que podían a veces facilitar este tema dos desplazamentos, sobre todo en persoas que teñen algún tipo de falta de mobilidade funcional. E, bueno, un problema que está de máxima actualidade porque precisamente se está tramitando unha lei ao respecto. Falamos de que as deficiencias de xestión recaen finalmente nos profesionais pola súa sobrecarga de traballo, nos pacientes por a súa falta de atención na medida desexable, pero despois un caso gravísimo que é que o paciente que se ve, digamos, mal atendido ou que se percibe pois vilipendiado polo servicio, carga todas as culpas no profesional e chega ao extremo, moitas veces, demasiadas veces, da agresión física ou da agresión verbal ou de outros tipos de agresión. O outro día, un profesional sanitario contábame que había tido que lidiar precisamente con unha persoa VIH nunha situación na que se viu pois en certas dificultades para xestionar a situación. Quer dicir que esa é unha cuestión que conocemos todos os días e debe ser suficiente, debe ser moi preocupante cando no propio Parlamento estamos ahora precisamente falando acerca dunha lei pois que regule un pouco todo eso. Esas agresións non nacen por xeración espontánea, eu entendo que nacen porque as persoas, os pacientes que se ven en algún momento pois eso, desatendidos ou tal, pois chegan a unha situación emocional en que cargan contra o inocente, matan o mensaxeiro, por utilizar unha expresión tradicional, que é cargar as culpas sobre o profesional que xa bastante fai o que pode, traballa moitas veces en unhas condicións pouco dignas laboralmente, por iso falou o conselleiro de que se están millorando, a ver se é verdad, que está acordando cos sindicatos, novas condicións laborais, a ver se os profesionais se ven atendidos. Especialmente en determinadas especialidades como a pediatría, pois estamos sempre falando da falta das especialidades. Moi interesante, que tamén la levamos abordado, a cuestión das especializacións en enfermería. En vez de enfermería xenérica, pois ir progresivamente creando profesionais e servicios especializados. Falábamos recentemente da enfermería de urxencia, non? Todos estes malestares materialízanse en forma de protestas cidadáns, en forma de folgas, en forma de manifestacións que deben ser escoitadas. Moitas veces minimízanse ou se fala de que están politizadas. Eu penso que hai que escoitar as plataformas que se manifestan, as moitísimas protestas cidadás que se teñen manifestados en diferentes centros de saúde de toda Galicia, que se siguen manifestando pois para pedir a veces un profesional, a veces un arranxo de unha infraestructura, etcétera, etcétera. A cidadanía, a Consellería debe ser sensible a todas esas protestas cidadáns que se dan con moitísima frecuencia en todos os puntos do país e escoitar as peticións concretas, porque unha cousa é organizar desde os despachos sin o feedback da cidadanía e outra cousa é ir in situ a falar ca xente cando está protestando en frente dun centro de saúde porque pide un pediatra, porque dice que non se cubre unha vacación de un médico, etcétera. Volvo a repetir que o servizo de atención primaria é unha cuestión na que non hai debate político prácticamente acerca da súa necesidade, ya parte da súa mellora, e o que sí que pode haber certo debate político é acerca das necesidades orzamentarias. Todos os profesionais coinciden que debe incrementarse o orzamento por parte da Xunta de Galicia neste servicio.
detrotraendo de outras moitas partidas que posiblemente non sexan tan necesarias, eu xa te levo dado algunha idea, ou xestionando fondos comunitarios ou de outro tipo que poden axudar a esta cuestión. E unha cuestión moi importante tamén a da formación permanente dos profesionais sanitarios, porque sabemos que, aparte de que se innova nesta materia, lóxicamente unha das que máis se innova, eso redunda tamén na calidade asistencial do paciente, na reducción das listas de espera, ao mellor porque o profesional ten maior facilidade para diagnosticar, etc. Nada máis, agradecer a presencia do conselleiro das súas intervención. Gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Bos días, presidenta, bos días, conselleiro, bos días a todas e a todas. Señor conselleiro, se non fora polo tema tan serio que hoxe tratamos, se non fora pola gravidade que atravesa a atención primaria, casi darían ganas de comenzar cantando aquela canción de Natalia Oreiro que parte da súa letra di: hai que tener valor, hay que tener coraje, sonríale al dolor y no tengas temor que la vida es un viaje. Porque efectivamente, señor conselleiro, efectivamente, hai que ter valor para comparecer hoxe aquí que di que venga a falar de medidas de reforzo da atención primaria cando non trouxo nin a mínima explicación rigurosa sobre a fonda problemática que vive a atención primaria, porque hai que ter valor para que o único que fixo vostede aquí foi botar balóns fora e culpar o Goberno de España, como sempre fai. Porque hai que ter valor para non decir a verdad do que está sucedendo ca nosa atención primaria. Porque, señor conselleiro, hai que ter coraxe para vir a repetir un discurso que escoitamos día tras día neste Parlamento por parte súa e por parte dos membros do Partido Popular. Pero é que eso non é o que di a ciudadanía. A ciudadanía nos pregunta por que seguimos igual en atención primaria, por que non mellora a situación. E nos pregunta incluso o noso grupo que facemos aquí neste Parlamento. E nós respondémoslle que facemos todo o que está nas nosas mans, pero sempre chocamos cun muro de formigón que é a inacción do Goberno da Xunta de Galicia e do Partido Popular. E tamén ten moita coraxe, señor conselleiro, para, dígolle de verdad, para vir a vender o que efectivamente fixeron dun acordo que nos os felicitamos no seu día cos sindicatos e para volver a faltar a verdad con respecto aos acordos que están sucedendo co Goberno de España. Porque, mire, eu vou a ir, despois eu vou entrar no que vostede dixo, pero voulle facer un pouco de teórica. Porque un verdadeiro reforzo da atención primaria debería implicar un plan integral. E un plan integral con accións concretas ou estrategias claras, como lle queira chamar, para fortalecer os centros de saúde e mellorar a súa accesibilidade. E na práctica e en términos moi sinxelos debía empezar por falar, e despois xa volvo aquí, de contratar máis médicos e máis personal sanitario. Non falou ningunha palabra deso. Ou ampliar horarios dos centros de saúde, non explotando a xente, por suposto, non cargando máis as culpas encima de os profesionales da sanidade, sino metendo máis xente, pero ampliando horarios. Non falou para nada deso. Mellorar infraestructuras e equipamentos, deso sí, que fixo un relatorio, ou polo menos dixo as cifras do que levábamos investindo. Reducir o que pode ser os tempos de acceder á atención primaria. Hoxe aquí falou de que estaban intentando para casos graves chegar aos 4 días. Ora lle pregunto, por que
Por que, bueno, chamoulle de outra forma exactamente, pero eu lle pregunto por que non aceptaron a nosa iniciativa legislativa cando trouxemos aquí das 48 horas? Por que non o fixeron? Ou por que non foron capaces nin de presentar unha enmenda para que transaccionáramos e pudéramos chegar a un acordo e estar hoxe próximos eses 48 horas? Por que non o fixeron? Porque non lle interesaba nin o pensen facer. Tamén nese plan debería falar de programas de prevención e atención comunitaria, pero deso sí que é certo que vostede compareceu outra vez aquí e ese facemos un apartado e o deixamos aí. Aumentar o financiamento, tampouco falou. Aumentar o apoio organizativo, tampouco falou deso, señor conselleiro. Pero mire, vou entrar un pouquiño a contestarlle a temas dos que usted falou. Falaba do déficit de especialistas. Estamos fartos, moi fartos de oír sempre o mesmo e de oír as súas mentiras, porque voulle dar datos exactos do mes de agosto do ano 25. Dos 286 novos axuntos, 116 son profesionales da medicina familiar. 99 están contratados, o sea, polo medio do camiño perdemos 17 persoas que se foron supostamente a privada. Pero bueno, xa non vamos a entrar, non son datos públicos, 3 son FEAP, 47 médicos de familia, 5 especialistas de PAC, 41 facultativos de urxencias e 2 médicos de hospitalización a domicilio e un do 061. É dicir, que do centenar de médicos que teóricamente quixeron vir para a privada no mes de agosto, para privada, perdón, para pública, do centenar de médicos que quixeron ir para a pública, perdone, que me equivoquei, solo a mitad desos iniciaron a súa traxectoria profesional nun centro de saúde. De quen é culpa eso? Da Xunta de Galicia, que é o que ten as responsabilidades. Ahora, sí, a partir de ahora algo se lle vai a acotar, porque efectivamente 41 foron facultativos de urxencias e eses facultativos agora xa teñen a súa especialidade, pero tamén me fai moita gracia que diga e presuma de que pediron moitas veces esa especialidade urxente. Me quere decir, señor conselleiro, que fixeron vostedes mentras gobernaron? Porque lle recordo que esa especialidade foi aprobada por un Real Decreto 610 do ano 24 que foi aprobada polo Goberno Socialista e non polo Partido Popular, que tuvo moito tempo de facelo, porque lle recordo que isto foi unha proposición non de lei aprobada no Congreso dos Diputados e consensuada cando gobernaba Zapatero entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Pero chegaron vostedes ao goberno e se esqueceu de todo. Tamén lle quero decir, e lle volvo a recortar 1001 vez, plazas de formación sanitaria especializada no ano 2017-2018, 8.043, ano 24-25, 11.943, un 48% máis das que se ofertaban no ano 2018. Quen fixo isto? O Partido Socialista e o goberno de Pedro Sánchez. Plazas de MIR, máis do mismo, e non vou a repetir as cifras que tanto as dixen tantísimas veces. Pero mire, eu lle pregunto unha cousa para que me conteste na súa réplica. Realmente usted estaba falando da súa consellería? Eu creo que non, porque as comunidades autónomas teñen competencias exclusivas en política sanitaria, señor conselleiro. Pero é consciente do que dixo Xeiqui? Quen contrata? A Xunta de Galicia. Quen diseña o sistema de primaria? A Xunta de Galicia ou as comunidades autónomas? Me dá igual, neste caso me dirixo á Xunta. Quen decide os plans funcionales, señor conselleiro? Eu lle pregunto, a ver se de verdad algún día fai unha comparecencia neste Parlamento para falar das súas competencias, das súas responsabilidades, e lle digo algo máis. Galicia ten todas as plazas que necesita, pida máis. Pida máis.
Pero que pasa que non queren reconocer que se hoxe, aparte do que dixen aquí, que son datos exactos do mes de agosto do ano 25, non queren reconocer que se algún médico falta é como consecuencia das rebaixas na época de Mariano Rajoy. Por eso lle digo que hoxe falou vostede de todo menos o que debía. Eu sí que lle vou a preguntar algún tema que o mellor sí que reforza a atención primaria e espero que me responda na súa segunda quenda. Me gustaría que me falara que está pasando ca Estrategia Galega de Saúde Comunitaria en atención primaria do ano 23 ou 27, porque, dende logo, creo que nos apoiamos esta estrategia, pero a percepción que temos é que non se abordan os problemas estruturales, que non hai inversión suficiente, que hai movilización e malestar por parte dos médicos, etcétera, etcétera, etcétera. Pero tamén lle pediría que me falara tamén como está funcionando a farmacia clínica integrada, que descendera un pouquiño máis e que falara do servicio especializado de atención domiciliaria, onde hai sindicatos de enfermería que denuncian a falta de información detallada sobre a composición, a dotación, o funcionamento destes equipos, advertindo e ademais a Xunta de Galicia que carece de concreción operativa e de planificación integral. E podría seguir con moitas máis cousas que creo que sí son pequenas iniciativas que vostedes intentaron pôr en marcha, pero que nos apoiamos, que nos parecen boas ideas, pero que, en definitiva, se quedaron simple en anuncios, non foron nunca propostas de gran calado, ni axudaron a, precisamente, a aumentar ese fortalecemento da atención primaria. Pero como teño que ir rematando, quero insistir que recorde cando suba vostede aquí a facer a réplica que as competencias exclusivas en política sanitaria son súas, que en contrata, que en diseña e que fan todo é a Xunta de Galicia. E, por favor, nadie lle cree xa. Nadie lle cree e, sobre todo, non lle cree a xente que necesita un médico e que ten que acudir a urxencias porque no seu centro de saúde non lle tenda. Remato, señora presidenta. Tampouco lle creen aqueles que poden e teñen que pagar un seguro privado ou teñen que acudir a privada. E esa sí que é a súa responsabilidade, o estar acabando con un gran ben que sí que tiñamos. Co pilar da nosa sanidade están acabando ustedes por desidia ou por política, non o sei, pero acabarán ca primaria, e iso irá sobre as súas costas. Moitas gracias. Quen dado Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado. Grazas, presidenta. Moi bo día. Vaime permitir, señor conselleiro, que empece citando, teño o atrevimento de empezar citando a Horacio, non? Que no seu refrán, o parto dos montes, dixo aquelo de pariron os montes e naceu un ridículo rato. E a súa comparecencia de hoxe, pois é moi acaído isto, non? Pariron os montes e naceu un ridículo rato. Bueno, señor conselleiro, de verdade que vostede ven hoxe aquí co título de Plan de mellora da atención primaria non poñendo absolutamente ningunha medida encima da mesa. Non poñendo absolutamente ningunha medida encima da mesa. Efectivamente, podemos concordar con vostede que aquí hai un problema estrutural. Efectivamente. O que vostede esquece moi a miúdo é que vostede é o conselleiro de Sanidade e ten competencias plenas en materia de sanidade. E vostede sistemáticamente, ou igual que o resto do Partido Popular, veñe permanentemente a esta tribuna a devaluar o escaso capacidade de autogoberno que temos en Galiza. Continuamente. Continuamente. Nin siquiera ese escaso autogoberno lles vale.
Porque ustedes veñen aquí continuamente a decir que todo ten que solucionar Madrid, que todo ten que solucionar o Goberno do Estado. Claro, que é que ten que poñer solucións, non? E vostede fixo aquí un análise que a mí me pareceu moi acaído, non? Dixo que non sei cantos anos pasaron non sei cantos ministros de Sanidade, que en Galiza pouco nos importa, 6, parece moi ben, porque as competencias están aquí en Galicia, as competencias que ten usted en materia de sanidade son legislación básica, non? E claro, vostedes quedeuse de decir que desde que o Partido Popular volveu ao goberno da Xunta no ano 2009 pasaron 5 conselleiros. 5. Ningún problema, ningunha medida estrutural. 5 conselleiros. Digo que tamén é un número pouco desdeñable. 5. 2 presentes en este hemiciclo. E ningunha medida estrutural. Absolutamente ningunha medida estrutural. Que anunciou vostede hoxe aquí? Que todos os problemas son de que non hai médicos, que o problema é que non hai especialidade, non había especialidade de urxencias, entón os que se forman en medicina de familia van para urxencias. E entonces, por que un goberno que ten competencias non ten programado, planificado, cantos profesionais facían falta para atención primaria e para urxencias? Por que non planificaron? Por que só planificaban para atención primaria, non tendo en conta que unha parte desos iban ir para urxencia? Porque non quixeron. E ademais, señor conselleiro, vostede sabe que a urxencias pode ir calquera especialidade, calquera, pode ir calquera, poden ir de medicina interna, poden ir de anestesia, poden ir calquera, hai de traumatología, hai de todo na porta de urxencias, pode ir calquera. En todo caso, se non planificaron as necesidades para a urxencia e atención primaria, a responsabilidade é absolutamente do Partido Popular. Outra das cousas que dixo é que a estabilidade de médicos en atención primaria é do 8%. Vostede retorce a realidade. Parece que o 92% están fixos. Vostede mete como estabilidade persoal que está contratado, ou que está nunha vacante, para intentar confundir e decir que a maioría están fixos. Cando é mentira, cando a media de profesionais da medicina en Galiza temporais é do 48%. Por certo, de enfermería supera o 50%. Desminta usted, presente os datos. Teñan a valentía e presenten os datos. Que non sexa cuestión de fe, presenten os datos, non? Presentaron vostedes aquí que os traballadores dos PACs van a recoñecerlle pois pagarlle os festivos. Hombre, e falou de complementos conxelados, claro. Vostedes conxelaron acordos asinados no ano 2007, chegaron no 2010 e conxelaron todos os dereitos dos traballadores e vostedes ven aquí no 2026 a presumir de dereitos conxelados. Hace falta valor, coincido ca señora Espinosa, hace falta valor. Conxelaron no 2010 e no 2026 ven a presumir de que os van a recoñecer, non? E unha cousa que, de verdade, no BNG é que non damos crédito, non? Vostedes trouxeron aquí unha lei que a presentaron como pioneira, os únicos do Estado, que outros já estaban copiando, que iba a solucionar todos os males, e que era un concurso de méritos para estabilizar o persoal. A nós parecenos ben estabilizar o persoal. Non nos pareceu ben que estabilizaran o persoal con peores condicións que as que tiñan en atención primaria. E por eso votamos en contra. A parte de que a memoria económica decía que nin un euro máis, co cal non contemplaba aumento de persoal. E vostedes denostaron esa posición por activa e por pasiva. Sígueno facendo. Recomendo a señora, supoño que será a señora Amigo, a que veña aquí a posicionarse, que borre do seu argumentario esta cuestión, porque era tan buena esta lei, que resulta que agora están rectificando. Que acordaron cos sindicatos que teñen que todas esas plazas por concurso as teñen que reconvertir en plazas de médicos de familia como as que había, polo tanto, votar abaixo esa lei. Tan bueno. O sea, dándolle a razón ao BNG que dixo que eso non iba a solucionar ningún problema. E vostedes agora están rectificando. De feito, dixo que 238 plazas que se adjudicaran por este método, 74 xa estaban reconvertidas. É dicir, estánse desmentindo, do cal nos alegramos, porque ustedes só acertan cando rectifican. Só acertan cando rectifican e cando son
conscientes de que estaban metendo a pata. E logo, señor conselleiro, volve a facer falta valor, non? Ese rato que pareiron os montes, dende logo a min déxame sin palabras, non? Porque resulta que vostede hoxe di que acaba de anunciar na mesa sectorial que se está celebrando a creación de 2 grupos de traballo para analizar a situación do persoal e outro para a situación existencial, para analizar a prolongación e intersustitución, o sea, que o mismo persoal faga máis traballo, porque siguen agochándose tras das palabras. E prolongación e intersustitución o que significa é que cos mesmos profesionais vostedes pretenden cubrir todos os cupos ausentes sin profesional. Eso é, ademais, a creación de técnicos de saúde. Que significa técnicos de saúde? Digo porque igual era bo que explicara, non? Que significa técnicos de saúde? Que profesionais licenciados en medicina sin especialidade de medicina de familia e, polo tanto, no Estado español e en Galiza, para exercer como especialista fai falta ter a especialidade, vostedes o están contratando fora dunha situación de excepcionalidade. Porque se é unha situación de excepcionalidade, vostedes teñen que recoñecer que as súas políticas solamente dan como resultado unha situación permanente de excepcionalidade na atención primaria. Na atención primaria. Mire, a situación de excepcionalidade é tal que 2000 que remataron en 2025 a formación de familia comunitaria, voulle dar cales son os datos. En Ourense remataron 12. Sabe cantos quedaron, aceptaron un contrato en atención primaria? 1. Na Coruña, de 22 só aceptaron 8. En Pontevedra, de 11, 6. En Lugo, de 16, 7. En Santiago, de 39. Faltan outras áreas que non damos conseguido os datos, pero solo destas, o sea, de 91 profesionais que se formaron en familia comunitaria, que podían estar traballando nos centros de saúde, non aceptan un contrato para o que se formaron e, polo tanto, 60 non se quedan en atención primaria. Con necesario que? Por que cree vostede que non se queda en atención primaria, señor conselleiro? Porque van para urxencias. E por que será? Será que en urxencias lle ofrecen unhas condicións, unha estabilidade que consideran que non sendo boas, porque os médicos de urxencias estánse manifestando, reclamando máis medios, non sendo boas, non teñen nin comparación co drama que ven cando se forma en atención primaria? 60, señor conselleiro. 60 marcharon despavoridos. Consecuencia de que o Partido Popular, o menosprecio permanente pola atención primaria é, inconmensurable. E unha proba é estes técnicos de saúde. Os médicos de familia comunitaria son especialistas. Son especialistas. E resulta que vostedes contratan para exercer en atención primaria. Sí, logo podríamos traer aquí exemplos de xente que non fan de técnicos. Cubren cupos, están cubrindo cupos baleiros. E vostedes resulta que contratan para atención primaria a médicos sin especialidade, que lle parece que a atención primaria poden traballar, e por que non fan isto mesmo en hospitalaria? Por que non contratan a un profesional para exercer de traumatólogo sin especialidade? No. Por que non contrata a unha persoa sin especialidade para exercer de cardiólogo? No, non o fan, señor conselleiro, non o fan. Fan en atención primaria porque vostedes consideran que a atención primaria é unha cousa de andar por casa. É unha cousa de chegar ali, atender doentes como si fueran colocando ladrillos, como si fuera apretando tornillos, sin a mínima estabilidade, sin tempo para atendelos, e que pode facer ese traballo unha persoa sin especialidade. Iso é o que está facendo o Partido Popular, de facer un demérito total da atención primaria, facendo que a xente, cada vez, os galegos e galegas, teñan menos crédito na atención primaria. Teñan menos crédito na atención primaria e un deterioro da consideración. E, efectivamente, iso é así. E, por eso, o pasado 1 de febreiro, señor conselleiro, o Obradoiro enchese de galegos e galegas
nunha mostra de dignidade frente á indignidade dun goberno que ten o seu traballo fundamental en roubarlle un dereito a unha atención sanitaria digna e de calidade. Unha mostra de dignidade dun pobo frente ás políticas indignas do goberno do Partido Popular que día tras día está roubando o dereito a unha atención sanitaria de calidade e en tempo. E non se crea vostede que isto que vou facer hoxe aquí, chamándolle plan de ordenación ou plan de mellorar a atención primaria, é algo digno de presentar con tal nome. Moitas gracias. Rolda do Grupo Parlamentario Popular, señor amigo. Moitas gracias, presidenta. Bos días a todos. Señorías, en primeiro lugar, quero agradecerlle ao conselleiro a claridade, o rigor e a exhaustividade dos datos e das líneas de traballo que acaba de trasladar hoxe nesta Cámara. Unha comparecencia completa, sustentada en feitos contrastables e cunha visión de país sobre a atención primaria é de agradecer nestes tempos de tanto bulo e no contexto que estamos vivindo. Tamén lle digo, señor conselleiro, con total franqueza, que non debemos de esperar recoñecemento por parte dos grupos da oposición que levan tempo instalados na negación sistemática de todo o que se fai desde os gobernos do Partido Popular de Galicia. Xa o viu. A oposición demostra unha vez máis que ten máis interese no desgaste político que na análise honesta da realidade. E iso reflíctese non só no seu discurso parlamentario, senón tamén nas actitudes doutros ámbitos que todos coñecemos. E fronte ese ruído, eu quédome co esencial. Cun goberno que traballa, que dá datos, que negocia e que toma decisións pensando nos profesionais e, sobre todo, nos pacientes. E iso, señor conselleiro, é o que importa. Un debate desta importancia merece rigor, porque estamos falando dun dos piares fundamentais do Estado do Benestar, o sistema sanitario, a atención primaria, un nivel asistencial esencial, próximo á cidadanía, que require planificación, responsabilidade institucional e sentido do país. Estamos falando do eixe vertebrador do noso sistema sanitario. A oposición confúndese. A sanidade pública non é un espacio para o oportunismo nin para o ruído partidista. A sanidade pública exixe altura de miras, especialmente en contextos complexos como os que estamos a vivir. E para eso, señorías, compre situar o debate no seu contexto real. Sabemos e todos somos coñecedores de que a atención primaria atravesa unha situación difícil en toda España, non só en Galicia. Estamos ante un problema estructural, derivado dun déficit grave de médicos de familia e de pediatras, coñecido, advertido e documentado desde hai anos, algo que a oposición sabe, pero que oculta. Señora Espinosa, hace falta valor. Yo me voy a Radio Futura. Fala vostede a fonda problemática, pero vostede sabe cal é ese problema, sábeno, coraxe, di. E a señora Prado tamén, aí, mire, xa o comentou o señor conselleiro, xa no 2018 existían informes que alertaban dese envellecemento das plantillas, das xubilacións masivas que se iban a producir. Non foi algo inesperado, nin foi algo sobrevido. E que aconteceu desde entón? Pois que ese informe elaborado no Consello Interterritorial de Abril, sendo ministra Dolores Montserrat, ao chegar o señor Pedro Sánchez a Moncloa, agochouno nun caixón a dormir o sono dos xustos. Aí está o informe. E lonxe de liderar unha resposta coordinada, desapareceu da planificación real do sistema.
En 6 anos pasaron 6 ministros de Sanidade. Nos aquí levamos desde o 2009, señora Prado. Home, do 2009 ao 2026, ainda hai 17 anos. Estamos 5 contra 6. Todos estes anos, aquí 5 ministros, nos 6 anos do señor Pedro Sánchez, 6. Mire, moito anuncio que fan vostedes, moita pose e nin unha soa medida estrutural de calado para atallar o problema de fondo. E mal que lles pese, nós imos seguir recordando cantas veces sea necesario. É o Ministerio quen ten as competencias en planificación en materia de formación MIR. E, en vez de facilitar que as comunidades autónomas poidemos formar médicos, que fai? Límitas a poñerse de perfil, deixando as comunidades autónomas soas e obrigándoas a competir polos poucos profesionais que hai dispoñibles na sanidade deste país. E isto non é gobernar. Iso, señorías, é deixar caer o Sistema Nacional de Saúde. E que fixo Galicia? Galicia, frente a esta inacción, actuou e fixo de maneira sostida, seria e responsable. E mentras outros negan o problema ou miran cara a outro lado, desde a Xunta lévase anos tomando medidas dentro do marco das súas competencias, sempre co mismo obxectivo, garantir asistencia sanitaria á ciudadanía. Mire, señora Prado, Galicia fai e fixo todo aquilo que o seu autogoberno dentro das súas competencias pode facer. Fixemos esa lei para cubrir as plazas de difícil cobertura. Non retorza, señora Prado, porque vostede é especialista en retorcer a realidade. É especialista, sí, dice, as pancartas, toda esa xente que vai. Ustedes, os do Bloque Nacionalista Galego e a CIGA, pois son especialistas en eso, levar a xente dun lado para outro, sí. Mire, fomos a primeira comunidade en ofrecer plazas fixas mediante concurso de méritos, ofertando 178 postos de medicina de familia e 60 de pediatría. Tería que vostede preguntarlle a eses pueblos que hoxe teñen médico de familia e pediatría gracias a esta lei. E que fixeron vostedes? Votar en contra, o que faen sempre. Mire, señora Espinosa, falou vostede de Zapatero. Tiene valor. Mire, Zapatero, sabe o mérito que ten? No ano 2010 foi o único que baixou o sueldo a todos os funcionarios. Vaya, no ano 2011 eliminou o cheque bebé e conxeliou as pensións, señora Espinosa, por Dios. Esos son o señor Zapatero. E fala vostede de que algúns dos médicos que terminan a especialidade neste país se van a privada. Afortunadamente non estamos en Cuba, non estamos en Irán. É un país democrático onde cada médico que acaba a súa formación, pois, como vivimos en democracia, unha parte minoritaria dos médicos vanse a privada. Están vostedes como para falar de privada, no bipartito, señorías, acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo. Quen brindou a privada en Vigo? Vamos, mire, hace falta valor, é verdad que hace falta valor. Mire, o goberno galego trata ben os seus profesionais, ofrece contratos de 3 anos a todos os MIR que rematan a súa formación e logra reter o 97,5% dos residentes no último ano. Falouse moito deso. Mire, Galicia incrementou ao máximo a súa capacidade formativa, oferta o 100% das plazas, todas as plazas que nos permiten formar en Madrid, ofértanse todas. Señorías, mire, falaron de cifras. 116 médicos de familia remataron no ano 25. 99 quedaron en Galicia e uns cuantos pois marcharon, porque mira, aquí ven xente de Madrid, de Extremadura, de Andalucía, e esa xente cando remata, pois mire, moita xente quere volver de onde é e nós non lle podemos... E falan vostedes de medicina de urxencias, pero por que se vai a xente a urxencias? Porque ainda non podemos formar. Mire, Galicia liderou que a especialidade de medicina de urxencias fose unha realidade. Levamos desde o ano 2022 esperando. Finalmente, o Ministerio, señora Espinosa, que é o que ten, acabo de decir que é o que ten as competencias, o Ministerio, para decidilo, o Ministerio. Pero mire, nós ofertamos de médicos de familia para formar este ano, ofertamos 7 plazas, unha por área sanitaria. Solo nos deixan formar 6. O Ministerio podía nos deixar formar 7.
Mire, señorías, Galicia inviste máis que nunca en formación, 94,2 millóns de euros. Ofértanse máis de 1.650 plazas en 2020 en atención primaria desde 2020. E gracias ás políticas do Partido Popular, Galicia ten o maior índice de estabilidade laboral do Sergas. Melloráronse as condicións laborais e retributivas. E hoxe o conselleiro falou do modelo asistencial, desa posta en marcha dos equipos de soporte domiciliario, dese orzamento de 1.747 millóns de euros para atención primaria, un 31,57% máis. E cando surdiron conflitos que os hai, o Goberno do Partido Popular non botou gasolina, non. O Goberno do Partido Popular negociou, falou cos sindicatos, acadou un acordo maioritario que permitiu convocar esa folga, porque desde o Goberno Rueda xestiónase, conscientes da realidade, saben que veñen xubilacións, que hai tensión asistencial e que non hai médicos dispoñibles e por eso non ocultan a realidade. Pero, señorías, volvo a decirlles, o Goberno Central, o señor Sánchez, que contou co apoio da señora Pontón para a investidura, non axuda. É o único responsable deste déficit de médicos que hoxe sufre o país, porque hai que dicilo alto e claro. Quen marca o número de MIR que podemos formar cada ano? O Ministerio. Quen paga os MIR? As comunidades autónomas. Que fai Galicia? Formar o 100% das plazas acreditadas. Vostedes me dirán por que non nos deixan formar máis médicos de familia e máis pediatras. Esa resposta sí que non a temos. O que sí sabemos é que cada ano, cando hai ese concurso MIR, que a xente quere formarse, quedan fora milleiros de licenciados en medicina que poderían formarse, pero que non se lles dá esa posibilidade de facelo. Esta é a realidade e vamos a repetilo aquí cantas veces faga falta, porque, señorías, ese documento que se firmou en abril do 18, se se fixese efectivo, hoxe xa teríamos 2 promocións de médicos, do 18 ao 22 e do 22, porque canto tarda un médico en formarse, un médico de familia? 4 anos. Pois mire vostedes cantos médicos se quedaron sin formar polo camiño. Nós, desde logo, vamos a seguir reclamando ao Ministerio que exerza as súas competencias e que lidere dunha vez unha resposta estatal que deixe de mirar para outro lado mentras o sistema entra en conflito. E está visto que os grupos da oposición nesta Cámara son incapaces de situarse do lado dos profesionais e rexeitar o actual diseño do Estatuto Marco, por exemplo, que o Ministerio pretende impoñer, que vai en contra da vontade dos médicos. E remato xa, conselleiro, agradecéndolle o traballo que fan no día a día para xestionar a sanidade da comunidade. Unha sanidade punteira, non sin problemas, retos e ámbitos para seguir mellorando, pero que vostedes, señor conselleiro, teñen perfectamente diagnosticado e que fan todo o que está dentro das súas competencias, como quedou claro, para solventalos. Do que non podemos sorprendernos é de que a oposición sexa incapaz de recoñecer ese traballo, remato xa, cando non hai proxecto nin propostas, só queda a negación permanente e o ruído, mesmo cando o que está en xogo é a sanidade pública. Gracias. Non hai nada, moitas gracias. Visitan hoxe o Parlamento alumnos da Universidade de Tsinghua, que é a primeira universidade de China e a 10ª no ranking de Xangai. Acompáñanos hoxe, varios deles saben galego, o sea que non é unha cousa menor. Benvidos ao Parlamento. E continuamos agora, é o turno de réplica do conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Saludos a los estudiantes de la Universidad China. Señor Ojea,
Moitas grazas por os seus comentarios, algunos deles os comparto plenamente. Fala de disminuir burocracia, eso estamos, están digitalizándose todo o que é o sistema de a clínica electrónica con a intención precisamente de desburocratizar ao máximo a actividade dos profesionais sanitarios, tanto a atención primaria como a atención hospitalaria. Falou dos tempos de espera, da regulación das citas, estamos de acordo, temos que mellorar o que é a regulación destas citas, e para eso está o grupo de traballo que tampouco lle gusta a señora Prado. De todas maneiras, teño o dato fresco, en tempos de espera, a área sanitaria de Ourense, Marín e Barco de Valdeorras son os que ten as mellores tempos de espera da atención primaria de Galicia. O 91% dos cupos ten unha cita en 4 días, o cal está bastante ben. Infraestructuras, estamos traballando moito en elo, pero tamén hai que lembrar unha cosa, parte do mantenimento das infraestructuras non é responsabilidade nosa, é responsabilidade de algún municipio. Teleconsulta, por suposto, temos moito traballo feito na área sanitaria de Lugo, e o objetivo é empezar a extender toda esta consulta a continuación á área de Ourense, en as agresións aos profesionais sanitarios. Por eso hemos intervido, facendo esa lei de modificación da lei de saúde de Galicia. O que non comparto é justificar unha agresión sanitaria por motivo dun enfado. Eso non o podo compartir. E creo que a maioría dos profesionais sanitarios tampouco o comparten. En calquer caso, eu vin a esta Cámara con maior disposición para dar de conta de medidas de reforzo da atención primaria que xa pusemos en marcha, algunas que estamos activando e outras que adotaremos nos vindeiros meses. O meu objetivo é informarlles a tentar crear un debate o máis obxectivo posible, escoitar tamén os seus argumentos e o que vostedes tiñan que proponer. Despois de escoitar algunhas intervencións de algún grupo parlamentario da oposición, debo lamentar que hoxe, unha vez máis, queda demostrado que boa parte de vostedes non queren nin escoitar, nin debater, nin moito menos achegar solucións. Vostedes veñen aquí co catecismo aprendido e con unha decisión tomada de antemán, criticar todo, negar todo e oponerse a todo, independentemente do que diga o Conselleiro de Sanidade nesta tribuna. Iso, señorías, non é facer oposición responsable, iso é facer política de trincheira coa sanidade, iso é sustituir o rigor polo ruído, o dato pola consigna e a responsabilidade pola demagoxia. Resulta francamente decepcionante comprobar como, tras unha exposición longa e fundada sobre a situación real da atención primaria, sobre o contexto estatal do déficit de profesionais, sobre as previsións de xubilacións e sobre as limitaciones competenciales das comunidades autónomas, que as temos, a resposta sexa ignorar deliberadamente todo o explicado, como se nada disto existiese, como se os datos non contasen, como se mellorar a sanidade pública fose berrar máis alto que os demais, ou salir coa pancarta á rúa. Non é serio negar a realidade por sistema, non é serio facer creer á cidadanía que existen solucións máxicas cando saben perfectamente que non é así. Iso non é defender a sanidade pública, iso é utilizala con fins partidistas. Falan vostedes de recortes, falan vostedes de abandono e o mesmo de desmantelamiento de atención primaria. Esas afirmacións son falsas e profundamente irresponsables. Son falsas porque os datos dos orzamentos de persoal e de investimento desméntenas con contundencia e son irresponsables porque xeran alarma social innecesaria e deterioran a confianza da ciudadanía no sistema sanitario. Unha ciudadanía que non lles importa. Resumen de la reunión entre representantes de las asambleas, de las áreas y el sindicato CIGA Saúde. Leo literal, abro comillas. Objetivo fundamental de la huelga que puede ser convocada en febrero. Consiste en paralizar a atención primaria sin demora, aprovechando la temporada de epidemias de gripes y virus respiratorios, así como el colapso de los servicios de urgencias hospitalarias. ¿Dónde están los pacientes aquí, señora Prado? ¿Dónde están? Non os veo por ningún lado. ¿Creen vostedes realmente que é unha actitude responsable cos galegos? Chamar a movilizacións que colapsen o sistema sanitario público cando está máis tensionado? Esa é a súa política? Mentre este goberno incrementa recursos, mellora condicións laborais, estabiliza persoal e propón medidas para garantir a asistencia, outros limítanse a falar de recortes e a decir que todo está absolutamente mal. E non acepto tampouco que digan vostedes cousas que non son verdade.
Porque non é admisible falar de recortes cando desde o ano 2009 incrementamos en máis dun 50% o orzamento que destinamos á sanidade pública. Non é admisible que vostedes falen de recortes cando neste ano os orzamentos que dedicamos á sanidade pública son os máis altos da historia, 5.631 millóns, supoñendo o 40% das contas da Xunta. E non é admisible que vostedes falen de recortes en atención primaria cando estamos a dedicar a este nivel asistencial 1.747 millóns de euros, a cifra máis alta da historia, e que representa máis dun 31% do orzamento de sanidade. A porcentaxe de gasto en atención primaria é dun 31,57%. Se descontamos a farmacia, que é o que tanto lle gusta a vostedes, atopamos na mesma proporción que a tapa do bipartito, un 14,7%. E tampouco é todo o que falen vostedes de privatización. Miren, vostedes en o ano 2009 incrementaron un 48% a partida que destinaron a concertos con a sanidade privada, ata superar o 6% do gasto real. Sabe cal é a cifra este ano? 4,7%. Cando compramos medicación para pacientes con cancro, estamos privatizando a sanidade? Cando compramos tags ou resonancias de alta resolución, estamos realmente privatizando a sanidade? Cando a prestación sanitaria na prisión de Lama, dependiente do Ministerio do Interior, está subcontratada a unha empresa privada, se está privatizando a sanidade? A vostedes dáselles moi ben criticar, pero cando chega o momento de explicar que farían no noso lugar, o silencio é atronador. Nin unha soa proposta concreta, nin unha alternativa viable, nin unha idea que resista o máis mínimo contraste coa realidade. Falan aquí de plazas de MIR. Parece que non o ten claro. Unha cousa son as plazas acreditadas, responsabilidades das comunidades autónomas, pero quen acredita é o Ministerio de Sanidade. Plazas convocadas ou ofertadas, responsabilidade do Ministerio de Sanidade. Financiación, competencia das comunidades autónomas. As comunidades autónomas son as que acreditan e financian, polo tanto, son os responsables do aumento do número de plazas MIR dos últimos anos, desde directorias do Ministerio de Sanidade. Retención de profesionais que se van á privada. Xa se dixo aquí, que máis dá? Si o problema non é ese. Tamén poden irse a Almería. Algunos son dali, non sei se o sabe. Non teñen proxectos realmente para a sanidade pública. Teñen mentiras, pancartas e eslogans, pero non teñen realmente un modelo. Porque facer política sanitaria require coñecer o sistema, asumir límites e tomar decisións. Incluso o seu permanente non xogalles malas pasadas. Seguir máis lonxe, unha das medidas máis criticadas nesta Cámara foi o establecemento do concurso de méritos para a cobertura de prazas en primaria. Que fixo o PSOE? Que fixo o BNG? Votar en contra e criticalo. Pero mire, dúas comunidades acaban de adoptar esta mesma medida. Castela-A Mancha, gobernada polo PSOE, e Castela e León, onde o PSOE votou a favor dunha lei que incluso levaba a firma de Vox. Xusticia poética. Pero non se dan conta de que ata para criticar hai que ser un pouco intelixente. Nós traemos propostas concretas e reais que buscas manter os servicios e melloralos para que os galegos e galegas disfruten dunha sanidade pública de calidade. Vostedes carecen de propostas serias e realistas. Acórdanse deste documento. Propuestas de transformación de la atención primaria en Galicia. Informe técnico. Aprobado por vostedes no ano 2009, exactamente en febreiro. En relación aos PAC. Los PAC en Galicia prestan unha atención de escasa eficiencia, son pouco resolutivos e provocan unha elevada ocupación de profesionales e un escenario, entre paréntesis, de escasez de los mismos. Se hace necesario realizar unha reforma en profundidad que produzca unha reducción del actual número de puntos de atención continuada, un menor consumo de profesionales y una mejora de la calidad asistencial. Vámonos a pediatría. En pediatría, la situación de falta de pediatras resulta más evidente y la posibilidad de mantener funcionando un sistema en el que todos los niños de 0 a 15 años pueden acceder directamente al pediatra con ratios de 800 niños por pediatra es actualmente inviable. De esta forma, la solución factible pasaría por el hecho de que una parte de la población pediátrica, definida en función de la disponibilidad de pediatras, no tenga acceso directo al pediatra, sino que la primera atención se realice por su médico de familia o enfermera. ¡Por Dios! Falan de que calquera especialidade pode traballar en un servicio de urgencias. Non. Non. Non.
Rehabilitación non traballa en urxencias. Fisioterapia non traballa, non. A nivel patolóxica non traballa en urxencias. Podría seguir, pero non teño tempo. Claro, digo usted que solo acertamos cando rectificamos. Bueno, é mellor rectificar e acertar que non acertar nunca, porque nadie quere, porque ustedes nunca rectifican. Técnicos de saúde, señora Prado, técnicos de saúde. Os técnicos de saúde son para tareas puramente administrativas e xa están nos hospitales. Non sei se o sabe, porque eu creo que non coñece moi ben o sistema sanitario público galego. É para realizar tareas administrativas e facer o que dixo o señor Ojea, desburocratizar. Bueno, xa non vamos a falar da densidade de conselleiros versus ministros, non por unidade de tempo. E creo que xa aclarou a compañeira. Moi ben, bueno, mentiras. Tamén se falou aquí de que non temos diálogo, que non falamos. Eso non é verdade. A Consellería de Sanidade leva meses dialogando con sindicatos, cos colexios e coas sociedades científicas. Eu personalmente teño falado de diferentes poderes políticos con máis de 100 médicos de atención primaria, con máis de 100. Na Consellería, en el despacho. Así que falar, sí que falamos. Que capsa? Que recoñecer as cousas, bueno, me obligaría a cambiar o discurso. E hai que non está disposto a facelo, porque prefire seguir instalado no no permanente, no conflicto e na descalificación constante. Na miña primeira intervención facía un relatorio das principais medidas adoptadas para reforzar a atención primaria. Seguimos traballando. Así demuestran esos acordos de xestión do Servicio Galego de Saúde, con medidas claras para mellorar a atención aos pacientes que acoden aos centros de saúde. Así o demostrados, aunque non lle guste, con asuntos que levamos hoxe a Mesa Sectorial de Sanidade, reversión progresiva das prazas da categoría de facultativo especialista, proposta de voluntariedade para as coberturas das gardas nos PAC, concurso específico en enfermería familiar e comunitaria, incrementos retributivos na xornada complementaria do persoal de urxencias hospitalarias e, por suposto, que estamos demostrando, con o noso traballo, el prestixio e reforzo da atención primaria. Creamos dos grupos de traballo. Tampouco entendo por que lle gusta. Uno para recursos humanos e outro para ámbito asistencial. Creo que ten que facer realmente o que vai ser a futura estructura funcional da atención primaria na nosa comunidade autónoma. E tamén estamos comprometidos co reforzo do papel do xefe de servicios dos centros de saúde, o liderazgo clínico. E tamén o reforzo da propia estructura de atención primaria nas áreas sanitarias, nas herencias das áreas sanitarias, sabendo que o fin último destas medidas é optimizar a asistencia aos centros de saúde e garantir un modelo de atención de calidade para pacientes e profesionais. Estamos tratando, insisto, de fortalecer a sanidade pública con diálogo, con negociación e con propostas. Fronte a un goberno central e a un Ministerio de Sanidade que non escoita, vostedes non alzan la voz. En Galicia, perdéronse pola folga médica contra o Estatuto Marco máis de 90.000 cirurxías, pruebas diagnósticas e consultas. Parece que a vostedes isto non lles preocupa. Aplican o xogo de canto peor, mellor. Me pregunto como aprenden vostedes que os galegos lle den a súa confianza cando critican, sin que lle extrema a voz, o que é un dos patrimonios máis prezados que teñen os galegos que a nosa sanidade pública. O que outros de fora envexan, vostedes non saben aprecialo. O que outras comunidades admiran, vostedes desprézano. Falo de comunidades como La Rioja e Aragón, gobernadas polo Partido Popular, pero tamén de outras comunidades como el País Vasco e Cataluña. A Conselleira de Saúde de Cataluña estuve a semana pasada aquí. Saben recoñecer os logros e méritos da sanidade pública galega. Teñen interese en coñecelos e mesmo buscan fórmulas para replicalos no seu sistema de saúde. Que lle gustou a Conselleira de Saúde de Cataluña? Pois un dos calendarios vacinales máis completos do mundo, o cribado neonatal máis completo de España, la historia clínica electrónica, las medidas que estamos tomando para a mellor optimización da incapacidade temporal, normativas pioneiras como a Lei de Protección dos Menores e Prevención das Condutas Aditivas ou modificación da Lei de Saúde, o proxecto Seroma Galicia, o Centro de Fabricación de Terapias Avanzadas, o Centro de Protonterapia de Galicia, tamén as listas de espera tamén. As listas, sí, tamén. Carta comunidade con menos esperas para unha cirurxía e carta comunidade con menor pacientes que agardan máis de 6 meses por unha cirurxía. As de Cataluña están moito peor, non sei se o sabe. Se o digo eu. Ademais, o esforzo que facemos en cirurxías prioridade 1, que superaron as 27.500 en 2025. Lamento que a súa miopía lles impide ver e recoñecer os logros e avances da sanidade galega. Eu convido a que de verdade queren ser útiles aos galegos e queren realmente contribuir a mellorar a sanidade e a atención primaria, en particular, muden a actitude
abandonen o discurso aprendido, deixen de ignorar a realidade e recoñezcan as fortalezas e potencialidades da sanidade pública galega. Nós seguiremos facendo o que nos corresponde, xestionar e gobernar. Moitas gracias pola vosa atención. Gracias. Visítanos agora alumnos de cuarto de ESO e primeiro de bacharelato do centro que leva o nome de Poeta Díaz Castro de Guitiriz. Benvidos ao Parlamento e tamén aos seus profesores e acompañantes. Ronda especial de aclaracións, Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Efectivamente, unha aclaración. Eu non lembro ter dito que justificaba as agresións aos sanitarios. E se así se me entendeu, pois aclaro o tema. Eu o que pretendín dicir é que cando o sistema presenta esa serie de deficiencias que ao final ten que resolver pois sobrecargado de traballo e nunhas condicións non laborais non de todo dignas no profesional sanitario, o que a súa vez redunda nunha peor calidade da asistencia ao paciente, o paciente pois moitas veces perde o control emocional, pero ese é un dato empírico, non é que o este justificando, perde o seu control, o seu autocontrol pola situación na que se encontra, proyecta a súa frustración no sanitario e pode chegar a agredilo, pero desde logo non é justificable en ningún caso. Entonces, bueno, aproveito a rolda de aclaracións para aclaralo, non? Lóxicamente, a parte da xestión puntual de un protocolo ou dunha lei que permita xestionar esas problemáticas situacións, o que hai que atacar a raíz do problema. Se a sanidade estuvese ben xestionada, se o servicio fose impoluto e totalmente satisfactorio para o paciente, salvando casos excepcionalísimos, ou mellor de pérdida de equilibrio psíquico, o normal sería que non se desen esos casos. Entonces, aparte de promover unha lei que permita establecer uns protocolos e uns mecanismos de defensa, de xestión das situacións por parte dos sanitarios, o ideal sería que non se chegasen a dar nunca, precisamente porque a xestión sanitaria fose óptima e o servicio ao paciente fose óptimo e nunca ningún paciente chegase a esa situación de desequilibrio emocional na que por un impulso instintivo o seu cerebro, a parte racional da corteza cerebral, deixase de ter o control e pasase o control ao bulbo raquídeo, ao cerebro reptiliano, como dicen vostedes. Bueno, nada máis, gracias. Solamente era esa aclaración. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Espinosa. Bueno, dirixíndome tanto ao señor conselleiro como ao Grupo Popular, en concreto a señora Amigo, quero dicirlle que o noso grupo non fai unha negación sistemática da sanidade. Non é certo. Usted vos sabe, e usted vos compareceu aquí, falamos, por exemplo, de saúde pública, falamos de cribados e falamos de vacunacións e non negamos a maior. Cando as cousas se fan mínimamente ben, o recoñecemos. Pero estamos falando de atención primaria. E a atención primaria está mal e vostedes, a Xunta de Galicia, fan as cousas rematadamente mal. Polo tanto, non me pida que lle dé xabón cando non son capaces de cumplir. E o dixemos moitas veces, o dixen na miña intervención primeira,
porque ustedes teñen as competencias, teñen absolutamente todas... Non, yo vou aclarar o dos médicos, porque como non o queren entender, yo vou aclarar, pero vostedes teñen absolutamente todas as competencias, pero con todo o respeto e con todo o cariño, en atención primaria son unos incompetentes. Esa é a triste realidade. E agora vamos co tema dos médicos de novo, porque non hai forma humana. Eu lle decía, me dá igual os ministros que pasaran polo Goberno de España. O que lle digo é que dende o ano 2018 se incrementaron as plazas de formación un 48%. Sí ou non? Sí ou non? Entón, quen as tiña baixas? Quen gobernaba antes do ano 2018? Gobernaba o Partido Popular. Pero vou ir descendo a Galicia. E algún dato concreto que non me deu tempo a buscar máis. No ano 2009 había 125 prazas. En agosto do 25, cando eu falei deses datos, había 286 plazas. É subida, sí ou non? Por favor, reconozcan tamén a realidade. Pero e que algo máis, se posiblemente a señora Amigo non me entender. Eu cando falei desa diferencia que había entre os 116 e os 99, dixen que supuxen irían para a privada. Me dá igual, non se quedaron. O que me preocupa é que non se quedaron no sistema público. É o que me preocupa. Pero se eu son responsable, estou no caso do conselleiro, cando se me vai o 15%, o primeiro que fago é facer un análisis por que se van. E cando só o 50% me queda en atención primaria, fago tamén un análisis de por que se van. Porque, mire, señor conselleiro, yo vou a aclarar definitivamente, e espero que seña a última vez que teño que falar desto. Galicia ten habilitadas polo Estado todas as plazas que solicitan de fai anos. Dígame, cando solicitou a Xunta algunha plaza e non ya concedeu. Dígame, por favor, dígame unha. Non ten máis porque non as solicita. Pero ahora me quere contestar na súa resposta por que non o fan, por que non solicitan máis. Analizan vostedes eses datos que eu lle dixen eu, ou analiza por que a xente se vai a urxencias? Non as piden, non piden máis plazas porque as políticas da Xunta son cutres, son miserables e por eso non as piden. Eu lle pido que melloran, que invisten, que avanzan, que avancemos xuntos nunha sanidade e nunha atención primaria máis, porque para que lle quede claro todo o mundo, as comunidades autónomas propoñen os números de persoas que queren para a formación. É certo que non o poden decidir unilateralmente. Teno que propor, pero contésteme, cantas plazas lle rechazaron desde que vostede as pediu? Pero lle vou dar outra pista máis. Eu non goberno e non debería decir isto, pero lle vou a dar, xa que ustedes non o fai. Por que non analizan as condicións que teñen dos tutores? Ou é que o mellor non teñen tutores suficientes para formar a xente e aí está. Pero, bueno, non me queda moito máis tempo. Sí que quero, antes de rematar, decir dúas cousas. Primeiro, falei de Zapatero referíndome ao tema de emerxencias. E sí quero deixar moi claro neste Parlamento que Zapatero viviu unha das maiores crisis económicas que vivimos neste país. E gracias ás súas medidas, sí, señores do Partido Popular, e que gracias ás súas medidas se protexeu as persoas, se sostuvo o emprego e se reforzou un estado de benestar. Me gustaría saber o que sucedería se gobernase daquela o Partido Popular. E mire, señor conselleiro, señor conselleiro, vostede dixo que viñamos aquí con un discurso escrito. Eu non lle digo que non viña con un discurso escrito. O que viña co seu catecismo escrito era vostede, porque non me respondeu nin a primeira das cousas que eu lle plantexei, que si estaban vinculadas cun reforzamento da atención primaria. Ainda ten oportunidade porque eu non o vou a ter. Nos si escoitamos e nos gusta escoitar as boas noticias. O millor, ustedes lle gusta máis o lodo, pero olvídense, a nós non. E, sobre todo, se estamos falando de sanidade. E remato xa co Estatuto Marco. O Goberno de España gobernou e firmou cos sindicatos maioritarios de este país. A min me gustaría que tamén
leran o que están demandando determinadas asociacións médicas que nos, por suposto, respetamos, pero que están reclamando son competencias das comunidades autónomas e non do Goberno de España. E hai outro tema que tamén é de ampliación, e remato xa, presidenta, ou presidente, remato xa cun tema que me gustaría, que tamén ten que ver co reforzo da atención primaria e que non dixo ningunha palabra. Fai uns días o presidente da Xunta nos falou das novas prazas de psicoloxía clínica, que sí, eso é un reforzo da atención primaria. Pero seguimos con débeda das 14 que prometeron no ano 25? Ou dentro destas 21 están as 14 do ano 25? É unha pregunta moi fácil que, se quere, me pode contestar. E, por favor, tamén me gustaría que responda polo menos a unha das preguntas que eu lle preguntei, porque usted si sabe e ten quen lle poda informar e polo menos respete a oposición, porque as miñas preguntas sí que iban cara a reforzos da atención primaria e en ningún momento a unha crítica, porque si as apoyamos no seu momento. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado. Grazas, presidente. Bueno, o Partido Popular, como magníficos expoñentes da ultradereita máis ultra, dá igual a realidade, os documentos, os datos, que siguen co argumentario, siguen co seu argumentario, con aquelo de que a realidade non lle estropee o titular, non? Que a realidade non lle estropee o titular. E miren, eu xa hai moito que dixen aquí neste Parlamento que dato mata relato, agora xa é Vox Populi, non? Dato mata relato, señoras e señores do Partido Popular, señor conselleiro do Partido Popular. E primeiro dato, que vostedes venderon por terra, mar e aire as plazas estas de difícil cobertura por concurso como a solución, están rectificando. Ese é o dato que mata o seu relato. Segundo dato, vostede acaba de decir que na mesa sectorial acaban de anunciar a constitución de 2 grupos de traballo para ver que facer en atención primaria, cando no 2019 o Partido Popular se comprometeu, a cambio de desconvocar unha folga, a elaborar un plan de mellora da atención primaria, constituírse non sei cantos grupos de traballo, máis de 200 profesionais traballando eses grupos de traballo. Está a diagnose, está o que facer e vostedes teñen metido no caixón e hoxe ven aquí a anunciar que crea 2 grupos de traballo. O dato mata o relato e o relato é que vostedes non queren facer nada, só veñen aquí a anunciar anuncios en diferido que logo non concretan absolutamente en nada. Unha auténtica burla aos profesionais e aos traballadores. O dato é que no ano 2011 elaboraron un plan de ordenación de recursos humanos. No 2011, publicado no 2012. É dicir, hai 14 anos. 14 anos, que decía que finalizaría a súa vixencia o 31 de decembro do ano 2013. É dicir, está fora de vixencia un plan de ordenación de recursos humanos hai 13 anos. Ese plan de ordenación de recursos humanos, digo porque vostedes fan aquí referencia continuamente que hai un acordo, non sei que, do ano 2018, do ano 2013, publicado no DOGA, co cal é lei, e que di que dos datos anteriormente expostos dedúcese un significado envellecemento en términos globais do persoal do Servizo Galego de Saúde, máis acusado no colectivo de persoal licenciado sanitaria. A media de idade deste persoal é superior en 3 anos a do persoal sanitario, situándose na maioría destes profesionais o 53,43% nunha franxa de idade superior aos 50 anos. Que fixo o Partido Popular para garantir a remuda xeracional e, polo tanto, a asistencia sanitaria? Absolutamente nada 13 anos despois. Dato mata relato. Vostedes siguen insistindo en que non lle permiten formar máis profesionais. E a pregunta que eu tamén tiña para facerlle é cantas das prazas que lle solicitan ao Ministerio que están
cumplen os requisitos, cantas lle son denegadas. Xa lle preguntei máis veces, nunca contestan, porque sabe que non lle denegan ningunha. Dato mata relato. Dato mata relato. Ni un anuncio para a saúde mental, señor conselleiro. Ningún anuncio. O único anuncio contemplado nos orzamentos é que van ter 21 psicólogos en atención primaria. Sabe a canto toca por centro de saúde, señor conselleiro? Toca a un psicólogo por cada 20 centros de saúde. A un psicólogo por cada centro de saúde. Cal é o plan para a atención primaria en saúde mental? Un anuncio de hai un ano dun plan de saúde mental que vostedes aínda non sabemos absolutamente nada del. Datos, señores e señores do Partido Popular, non por casualidade, sino polas medidas tomadas polo Partido Popular. Entre o ano 2009 e 2026 deixaron de investir en atención primaria 1.700 millóns de euros, só con que mantiveran o orzamento do ano 2009. 1.700 millóns de euros. Isto ten consecuencias. A consecuencia é que Galiza é só pola cola a segunda do Estado que menos investe en atención primaria. Un 2% menos. Só está por detrás Madrid, datos do Ministerio. Galiza está por debaixo da media do Estado en especialistas en medicina familiar e comunitaria. A atención primaria conta co menor número de prazas de persoal médico dos últimos 15 anos. A media de espera para ser atendidos, barómetro sanitario, por un médico de familia de 8 días, en moitos centros 2, 3 semanas e un mes. O 20% dos doentes que necesitan unha consulta en atención primaria afirma que non a conseguiron. O 38% di que por tal motivo acudiron a urxencias. Hai un aumento continuado das persoas que acuden á sanidade privada. Hai un aumento do 166% en contratación de seguros privados. Entre tanto isto acontece, o Partido Popular drena máis e máis recursos cara á sanidade privada. No orzamento deste ano 2026, 340 millóns que logo sempre aumentan, mentre lle quitan recursos á sanidade pública. E por iso, diante desta situación, o Partido Popular e a Xunta de Galiza ten competencias. Ten competencias e, polo tanto, nós emplazámolos aquí primeiro a que, dunha vez por todas, xa non en diferido, presente un plan de ordenación de recursos da atención primaria. Que sepamos cal é a situación, cantos profesionais, en que condicións, cantos doentes atenden, cantas horas, ter información, señor conselleiro. Imos logo traer unha moción pedindo información e o Partido Popular vai votar en contra nin siquiera de ter información de cal é a situación. Esa é a constante e o compromiso do Partido Popular. Que acepten a realidade, que incorporen especialidades imprescindibles en atención primaria. Non temos médicos, temos fisioterapeutas, temos psicólogos, temos logopedas, temos terapeutas ocupacionais. Contraten a todos esos profesionais para equipos multidisciplinares, coiden o persoal na vez de expulsalos sistemáticamente. O 65% dos profesionais que remataron a formación MIR no ano 2025 non quixeron traballar en atención primaria. O 65% é un auténtico drama, consecuencia das condicións laborais a que os ten sometidos o Partido Popular. Remate, por favor. E deixen de desprestixiar a atención primaria, que é o auténtico eixo vertebrador, que atende entre o 80 e 90% dos procesos de saúde dos galegos e das galegas. Deixen de desprestixiala, empezando por que non haxa persoas sin especialidade atendendo en atención primaria. E vostede sabe que hacer. Gracias, señora Prado. Grupo Parlamentario Popular, señor amigo. Moitas gracias, presidente. Bos días de novo, señorías. Vamos a ser claros. Contemos a verdade aos galegos. O principal problema do noso sistema sanitario en Galicia e no conxunto do Estado, mire, xa non é a xestión autonómica, nin de orzamentos, nin de modelo. O principal problema que temos hoxe é a falta
de médicos, fundamentalmente en medicina de familia e en pediatría. Ese é o noso problema. Ese déficit ten responsables claros e perfectamente identificables. E non me vou a cansar de repetilo. Desde o ano 2018, o Goberno Central, que é o único que ten competencias para planificar os recursos humanos do Sistema Nacional de Saúde, foi incapaz de adoptar ningunha medida eficaz para corrixir esa situación que xa se sabía que iba a chegar. Señorías, que pedimos nós? Que pediron todas as comunidades autónomas deste país, de distintos cores políticos, non solamente as do Partido Popular? Que se flexibilizaran os requisitos para poder formar máis médicos. Galicia hoxe conta con máis de 400 centros de saúde. Neses centros de saúde, se o Goberno Central nos fixera caso e flexibilizar os requisitos para poder formar médicos, formaríamos máis médicos, porque formamos o 100% dos médicos que nos permiten, o 100%. E por que van o 100%, sí, o 100%, señoría, desde fai anos, ademais. E por que se van a urxencias os médicos de familia? Porque non, a ver, un médico que lle gusta a especialidade de urxencias, a única posibilidade que ten a día de hoxe para ir ás urxencias é facer médico de familia ou facer medicina interna, tamén é verdad, pero moitos deles decántanse pola medicina de familia e unha vez que rematan, vanse a urxencias. E aquí se falaba de que nos dan o 100%, non. Mire, señora Espinosa, non vão entrar en máis datos, pero dixenllo na miña primeira intervención. Este ano, que por sorte vamos a poder formar os primeiros médicos de familia, de urxencias, unha reivindicación que naceu desde aquí, pola que nos peleamos. Pedimos 7 plazas, señora Espinosa, deronnos 6. Podíamos formar 7, unha en cada área sanitaria. Solo nos deron 6. Pregúntelle vostede ao señor Sánchez a ver que pasou. E fala vostede de Zapatero, ten valores, señora Espinosa. Baixada de soldos funcionarios. Conxelou no 2010 a todos os funcionarios, está aí a hemeroteca. Conxelou as pensións. A crisis foi a que tuvo que resolver despois Rajoy. A crisis que nos deixou, que non nos rescataron porque veu un goberno serio e responsable. Home, eso está nas hemerotecas. Vamos. Mire, e fálase, a ver, nestes anos, é verdad que, claro, 6 ministros en 6 anos, algún meses estuvo, desde a señora Moltó hasta a señora Mónica García. Ningún deles foi capaz de resolver. E comparan aquí con que nos 17 anos houbera 5 conselleiros, pero cada un, señora Prado, cada un deses 5 conselleiros que pasaron polo goberno do PP deixaron a súa pegada. Fixéronse cousas. Todas fixéronse cousas. Ojalá o Goberno Central houbera feito o mismo, porque todos deixaron a súa pegada. Mire, e hai unha responsabilidade, ademais, estrutural que temos desa falta de médicos. A isto estáse sumando hoxe un conflito laboral de enorme gravidade, esa folga de médicos a nivel estatal, cunha ministra incapaz de negociar, unha ministra que é médico, ademais, que é incapaz de liderar médico, eu creo no neutro, é incapaz incluso de defender os dereitos dos seus propios compañeiros de profesión. Mire, e o Partido Socialista Galego, fiel ao seu amado líder, o señor Sánchez, e a esa ministra de Sumar. E volvolle decir, hace falta valor, señora Espinosa, porque ten mérito, porque é incomprensible que non sexa capaz de negociar e de defender os seus compañeiros de profesión. Unha ministra que a tantonte marchaba coa pancarta diante do Ministerio e que hoxe garda silencio. E xa está ben, e o BNG tamén volve quedar ao descuberto. A súa central sindical, a CIGA, desmárcase por primeira vez na historia dunha folga médica, xusto cando a mobilización é contra o goberno de Pedro Sánchez. Eu non sei o que lle pasa ao BNG cando se trata de defender os dereitos dos médicos e as reivindicacións, cando esta folga é contra o señor Sánchez, caladiños. E calan tamén cando, como xa se lle dixo aquí, o sindicato CIGA Saúde, vencellado ao BNG, deixa por escrito, que llo dixo o conselleiro,
que o seu obxectivo é paralizar a atención primaria sin demora, aproveitando a tempada de gripe e o colapso das urxencias hospitalarias. Iso, señorías, non é defender a sanidade pública, é xogar coa saúde e coa vida das persoas, tensionando deliberadamente o sistema. E esa estrategia é tremendamente irresponsable. Estamos falando dunha oposición que presume de rigor, pero que lanza acusacións falsas en sede parlamentaria, como aconteceu coas graves afirmacións que escoitamos aquí no anterior pleno sobre o personal de dietética do CHOAC, desmentidas publicamente por un sindicato independente, o CESIP, que tivo que saír a defender a profesionalidade dos traballadores fronte a unha manipulación inadmisible. Aquí está o comunicado. Esa é a súa forma de facer política sanitaria, sen contrastar, sen datos e sin respeto. Son puro bulos, señorías, e por riba nin se ruborizan. A oposición enchese a boca falando da privada, esquecendo deliberadamente que foron eles, xa llo dixen antes, quen brindaron ese concerto en Povisa. Eso é a súa coherencia, como votar en contra da Lei de Prevención de Condutas Aditivas de Menores sin recoñecer os bons resultados do sistema público galego. Vostedes no pleno pasado viñan aquí e pedían exemplos. Vostedes, mire, sempre traen exemplos que falan mal da sanidade. Mire, eu traigolle aquí o exemplo dunha señora que vive aquí en Galicia, que a súa nai ten un cáncer de mama e que dice a señora, su hermana pequeña reside en Galicia, la experiencia suya no tiene nada que ver con la mía. En el ULA, Hospital Universitario Lucus Augusti de Lugo, la paciente citada realiza la mamografía y tiene una ecografía y sale con la cita de la misma para el año próximo. El CHOAC ya es el cuarto hospital de España en volumen de trasplantes. Gracias. Remato xa. Remato xa. El Sergas recurrirá a la IA para analizar imágenes en la detección de cáncer de mama. Estos exemplos non os trae a oposición. Afortunadamente, nós aquí temos un goberno galego que traballa, que sostén o sistema e que sigue garantindo a atención sanitaria. Todo o demás, señorías, pura demagoxia. Mais nada, moitas gracias. Peche, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Vamos a ver, señor Ojea, quedou claro o tema das agresións, non? Vamos a ver. Señora Espinosa, ¿quién define el número de plazas convocadas no MIR? ¿A Xunta de Galicia o Ministerio de Sanidade? Pregunto, ¿quién lo define? ¿Quién lo define? O Ministerio de Sanidade. ¿Quién define el número de plazas acreditadas? ¿Quién define el número de plazas acreditadas? O Ministerio de Sanidade. ¿Quién define los criterios de acreditación de las plazas MIR? ¿Quién lo decide? ¿Los criterios de acreditación de las plazas MIR? O Ministerio de Sanidade. ¿Quién define la metodología do sistema MIR? ¿Quién lo define? ¿Quién lo define? ¿Quién lo define? O Ministerio de Sanidade. No. Y ahora vamos con o racional. Desde aquí se pediu en moitas ocasións os cambios de acreditación para as prazas de medicina familiar e comunitaria. Moitas veces, porque esos criterios de acreditación son un pouco, antigos, por decirlo de alguna manera. Tan antigos que, por exemplo, o CIS, o Centro Integral de Saúde de Lugo, con moitísimos profesionais de altísima capacitación, non poderían formar residentes al principio, por un tempo por el tempo, desde que se abrió. Así que, de metodoloxía, cantas prazas de médico de familia
se dejaron de cubrir porque o Ministerio de Sanidade non quiso cambiar o método de elección desas prazas. Centos de prazas. Acreditación e metodoloxía é o que define o acceso realmente á formación sanitaria especializada en España. Me pregunta cantas veces non se acreditaron ou non sei que. Miren, aquí lo acaban de falar. Se solicitaron 7 prazas para urgencias e emerxencias, pero a realidade é que querían pedir o dobre. Al final, se llegou a un acordo con o Ministerio de Sanidade para unha por área sanitaria. Pois no, ainda máis nos quitaron unha. E todas estas prazas que se han quedado sin acreditar porque nos han dicho que no, esas non contan. Esas non contan. Esto é así. Psicólogos clínicos. Actualmente contratados 28 psicólogos clínicos no Servicio Galego de Saúde. Había 7 e 21 que se contrataron nas últimas semanas. Esa cifra, ¿no? Falan de psicólogos como si falasen de cualquier cosa. Vamos a ver. Que quede claro tamén, porque o digo sempre neste Parlamento. Vamos a ver, un psicólogo a secas non pode exercer na sanidade pública galega. Fai falta unha especialidade. Eu non podo coller un psicólogo e poñerlo un centro de saúde. Non, é que é así. Non existe a categoría. Non. É obrigatorio tener a especialidade. É obrigatorio ter un proceso de formación sanitaria especializada. Non, es que parece que fala vostede dos técnicos de saúde, que ya expliquei que é para tareas administrativas e que non sei que, non sei cuánto, pero parece o mismo, é o mismo. Que diferencia hai entre os... Claro, as normas son as normas, eso é que tener en conta. De maneira que, despois, o dato mata el relato. Vamos a ver, 1.700 euros de 1.700.000 euros de recorte. Es que ni siquiera se miran as cifras. ¿Saben onde están esos 1.700 euros de recorte? Aforro en medicamentos por utilización de xenéricos. Si, a CEA, porque non o sabe. Sí, vea as contas, é clarísimo. É aforro, non recorte. A ver se lle queda claro. Despois, dato mata relato, e me ven aquí con o barómetro sanitario. Sabe como se falla o barómetro sanitario? No, se voy a explicar yo, con encostas, entrevistas. Claro, é un dato moi obxectivo. É moi obxectivo. Bueno, dato máis de relato, sí. Vamos a ver, se realmente lle interesa o sistema sanitario, non estaría en cada sesión facendo un uso partidista da sanidade, como fai sempre. Non, tomarían máis en serio o seu labor de oposición. E en vez de estar sempre detrás da pancarta contra a Xunta, poderíase do lado de Galicia para pedir ao Goberno Central, ao Goberno de Pedro Sánchez, medidas efectivas para pagar a folga de médicos contra el Estatuto Marco. Ou en vez de inventar recortes que non existen, ponerse a disposición para sumar e traballar xuntos para afrontar os retos que temos por diante e para mellorar a atención aos pacientes, as condicións dos profesionais e o prestixio da sanidade pública galega. Unha sanidade pública galega que, graças ao esforzo diario de persoal do Servicio Galego de Saúde, está a vanguarda en moitas cousas. Miren, o obxecto da miña comparecencia, aquí non era outro que tratar de expoñer ou explicar as medidas que xa activamos desde a Xunta, as que estamos a poñer en marcha e as que temos previstos a curto e medio prazo. Brindar a atención primaria, fortalecela e dotala dos recursos necesarios para garantir a mellor asistencia e a mellor atención aos ciudadanos. Pero todas as medidas que adoptemos, témolas que tomar tendo en conta 4 factores fundamentales que condicionan a asistencia sanitaria. Por unha banda, maior demanda en relación a que a población ten maior esperanza de vida, o que leva asociado máis patoloxías crónicas e necesidades de cuidados, pero tamén ao incremento da carteira de servicios que ofrece o Servicio Galego de Saúde. Por outro lado, ao cambio de mentalidade dos novos profesionais, que teñen outras necesidades e inquedanzas, as que necesitamos dar resposta, por exemplo, potenciando a investigación ou favorecendo a conciliación. Outro condicionante, a falta de profesionais en determinadas especialidades, sobre todo en atención primaria. Non hai médicos de familia nin pediatras para contratar. E o cuarto condicionante son as folgas médicas contra o Estatuto Marco do Goberno Central. Folgas médicas que implican a suspensión de miles de consultas en atención primaria e que, lógicamente, impactan no tempo de acceso e condicionan a asistencia aos pacientes. Só as últimas folgas supuñeron a obrigación de suspender máis de 36.300 consultas de primaria.
Fronte a esa actitud, cal é a súa actitud? O de sempre, o non porque non, o non porque non. Fronte a isto, estamos nos, a Xunta de Galicia, non? Chegamos a un acordo que permitiu a desconvocatoria de folga en primaria, que xa deu seus frutos e que seguimos desenvolvendo para fortalecer e mellorar a asistencia que se presta nos centros de saúde. Por certo, o Sindicato Nacionalista preferiu quedar fora de acordo. Eles sabrán. Seguimos negociando na Mesa Sectorial de Sanidade. Hoxe se fixo. Por suposto, estamos a traballar na reforma e actualización do modelo de atención primaria. Ese plan de recursos, tarará que dicía vostede. 2 grupos de traballo, recursos humanos e ámbito asistencial. Hai que terlo feito en un prazo de 6 meses. Antes do verán, falamos. Están facéndose con os sindicatos, con toda a xente. Está facéndose con toda a xente. Xa sei que non lle gusta a vostedes, porque vostedes non están, porque non queren estar en nada. Pero bueno, é a vontade política, mellorar, reforzar a primaria e tamén estamos a levar a práctica isto a través dos acordos de xestión do Servicio Galego de Saúde de 2026. Fixando obxectivos no tempo de acceso ás consultas de medicina de familia, pediatría e enfermería, potenciando a investigación, fomentando a conciliación e tamén estimulando a integración asistencial entre atención primaria, atención hospitalaria e atención comunitaria. Fronte ao alarmismo, as algaradas e as pancartas, esta é a nosa maneira de optimizar a atención primaria e engrandecer a sanidade pública. Coido que os galegos saben diferenciar perfectamente e elegir, por tanto, en consecuencia. Moitas gracias pola vosa atención. Gracias. Continuamos co punto 4 da orde do día, que é mocións, neste caso unha moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil sobre os compromisos orzamentarios do Goberno galego co desenvolvemento do Servicio de Axuda ao Fogar e coa implantación do novo protocolo de prevención da violencia nos domicilios onde se presta. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a moción. Ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día a todas e a todos. Hoxe, efectivamente, desde o BNG traemos esta moción co obxectivo de rescatar o Servizo de Axuda no Fogar da quebra na que se atopa a través dunha dotación orzamentaria que se achegue ao custe real da prestación do servizo e, sobre todo, co obxectivo de blindar no presente e tamén, sobre todo, no futuro, o Servizo de Axuda no Fogar a través do cumprimento, da exixencia do cumprimento das súas obrigas por parte das dúas administracións responsables do seu financiamento, tal e como di a Lei de Promoción da Autonomía Persoal do Sistema da Dependencia de 2006, que son, como saben, o 50% a Xunta e o Estado. E facémolo porque o pacto que asinaron o Partido Popular e o Partido Socialista entre a Xunta e a FEGAMP sitúa a achega do Goberno galego e do Goberno do Estado das dúas administracións en conxunto en 18 euros a hora en 2028. Falamos sempre desa contía máxima en 2028, 18 euros a hora, 16 euros xa este ano 2026, cando o custe medio real de prestación do Servizo de Axuda no Fogar en Galiza está en 24 euros. Un acordo ou un modelo de financiamento do SAF para os próximos anos que desde o BNG rexeitamos desde o primeiro momento porque é, como xa dixemos na interpelación, absolutamente insuficiente, non cubre o custe real da prestación do servizo, que, insisto, é a día de hoxe en termo medio 24 euros a hora e tampouco resolve os problemas que arrastra con carácter estrutural desde hai anos o propio Servizo de Axuda no Fogar, un servizo de atención a máis de 23.000 persoas dependentes en Galiza que está colapsado, con listas de agarda inadmisibles, provocadas, entre outras cuestións, por incrementos de intensidades horarias por parte do Goberno español de maneira unilateral nos últimos anos en o acompasamento cos recursos económicos necesarios. Tal é así que entre 2022 e 2025, só aténdonos os datos oficiais que están publicados na web do Inserso, entre 2022 e 2025 hai 4.000
4.080 persoas en Galiza que teñen dereito recoñecido por lei a contar con horas do servizo de axuda no fogar, pero que non están accedendo a elas porque simplemente o servizo é incapaz de incorporar a novas persoas usuarias. Como dicíamos na interpelación, todas as cidades, por coller de referencia as 7 grandes cidades galegas, só as 7 cidades galegas, todas elas teñen hoxe máis persoas agardando para acceder ao SAF que usuarias que realmente estean sendo atendidas neste servizo. A proposta de financiamento asinada, xa digo, 16 pírricos euros hoxe, cando a media de coste da hora está en 18 euros en 2028, só vai afondar máis na quebra deste servizo e está moi lonxe de permitir que se poidan garantir os dereitos que teñen as galegas e os galegos a día de hoxe. Este non é un acordo, dixémolo desde o BNG desde o primeiro momento, é unha chantaxe, é unha imposición que o único que vai traer é unha maior asfixia económica aos propios concellos, incrementando as listaxes de agarda e tamén a precariedade que soportan as traballadoras. Por iso, desde o BNG seguimos defendendo primeiro que se cumpra a lei, que calquera incremento que se aplique se axuste ao custe real do servizo. E insisto, 18 euros dentro de 2 anos non se achega nin sequera de lonxe o que custa de media prestar o SAF hoxe, non dentro de 2 anos, agora en Galiza. O financiamento entre a Xunta e o Estado, porque eses 18 euros en 2028 son as contías, as achegas orzamentarias das dúas administracións responsables de soster o servizo, non chegan nin sequera a cubrir o que custa prestalo, pero tampouco atende ás diferencias que existen en todo o territorio galego á hora de prestar un servizo que non é igual en días ordinarios, en días laborables, que en días festivos, que en concellos rurais cunha dispersión poboacional e avellentamento da poboación moito maior que, por exemplo, o que atopamos nas cidades. E, por suposto, esa chantaxe, esa proposta de financiamento que se formulou tampouco ten en conta a situación nas que se atopan xa, como dicía, a maior parte dos concellos galegos onde se están dando altas por baixas. Básicamente, tes que esperar a que faleza unha persoa usuaria para poder acceder unha nova persoa usuaria ao servizo de axuda no fogar. E como tamén sinalábamos xa na propia interpelación hai 15 días, tampouco este financiamento novo, eses 18 euros a hora en 2028, vai permitir acabar coa precariedade laboral que soportan as traballadoras. E lanzábamos unha pregunta, vindo, como veu, o conselleiro de Emprego responder a unha interpelación en materia de dependencia, pero formulábamos a Xunta de Galiza esa pregunta: como se vai garantir as medidas tan necesarias, por exemplo, de seguridade das traballadoras do servizo de axuda no fogar con este infrafinanciamento? Quen vai pagar as medidas excepcionais ou complementarias que teñan que artellarse para garantir que as traballadoras do SAF poden ir aos domicilios das 23.000 persoas que están a día de hoxe atendidas no SAF con condicións de seguridade? Nas propostas que formula a Xunta de Galiza, porque poñer encima do papel é moi fácil, logo garantir que o que se pon no papel se cumpre xa é cousa ben distinta, fálase, por exemplo, de que vayan dúas traballadoras, dúas auxiliares do servizo de axuda no fogar a domicilios onde haxa situacións de conflitividade. Eu pregúntome quen vai pagar ese segundo salario, cando agora mesmo nin sequera se poden garantir unhas condicións laborais mínimamente dignas para esas traballadoras do SAF, indo unha por casa na inmensa maior parte dos casos. É evidente, nós tiñámolo claro desde o BNG, e así o dixemos desde o primeiro momento, que o Goberno do Partido Popular na Xunta non lle preocupaba nin o máis mínimo a situación que viven as traballadoras do servizo de axuda no fogar, e a mellor proba foi que en ningunha das reunións que mantiveron no seo da FEGAM, cos concellos, con representantes do Colexio de Traballo Social, estivo ningunha soa persoa da Consellería de Política Social con capacidade de decisión política. Foi Inspección de Servizos Sociais, que en todo caso o único que se remitía era a ter que contrastar con alguén na Consellería para poder tomar decisións. Pero peor aínda,
porque eu creo que as cousas hai que situalas tamén no seu contexto. Hai anos, desde o BNG, dicíamolo tamén na interpelación, nos levamos desde 2020 e 2021 pedindo medidas de seguridade laboral, de seguridade nos domicilios para as traballadoras no fogar, o Partido Popular votando en contra, por suposto, a todas elas, pero é que xa o Consello Galego de Relacións Laborais hai anos que emitiu un informe onde sinalaba que a única medida que existía de prevención de riscos laborais dentro dos domicilios donde se presta o servizo de axuda no fogar era ese informe social que, o casualidade, o Partido Popular suprimiu da legislación vixente nas últimas reformas que introduciu na Lei de Servizos Sociais de Galiza a través desa porta de atrás dese subterfuxio que é a Lei de Acompañamento. É dicir, que lonxe de protexer máis as traballadoras auxiliares do servizo de axuda no fogar, o que fixo coas súas reformas legislativas o Partido Popular foi suprimir a única medida que existía de prevención de riscos laborais con ese informe social que deixou de ser perceptivo. Hoxe, señorías, desde o BNG o que traemos con esta moción son 3 propostas claras, factibles e, sobre todo, 3 propostas necesarias, xa digo, para garantir un financiamento suficiente do SAF no inmediato e, sobre todo, para blindar a prestación deste servizo tan necesario para atender as persoas dependentes nos seus domicilios a futuro. En primeiro lugar, o mesmo que levamos defendendo por activa e por pasiva nesta Cámara desde o ano 2024, que se ascenda, que se incremente a 17 euros a hora con carácter retroactivo, xa con cargo ao 1 de xaneiro de 2025 o aumento no financiamento do servizo de axuda no fogar, alcanzando os 20 euros a hora en 2027, pero sempre co obxectivo posto en que o Estado e a Xunta cumpran o que a lei lles obriga a cumprir, que é o financiamento a partes iguais do servizo de axuda no fogar. En segundo lugar, instamos a Xunta a presentar un recurso xudicial para reclamarlle ao Goberno do Estado o que lle debe a este país. Ese 50% no financiamento do servizo de axuda no fogar é a metade de todo o financiamento do sistema na dependencia xunto coa débida histórica adquirida con este país desde o ano 2006, onde teñen responsabilidades tamén o 50% o Goberno do Partido Popular con Mariano Rajoy e os sucesivos gobernos do Partido Socialista. E facémolo porque cremos que a Xunta de Galiza, o Goberno do Partido Popular, que lle faltou tempo para presentar recursos de inconstitucionalidade para impedir que nenas e nenos migrantes puidesen ser acollidos en Galiza, puidésemos garantirlles entre todas e todos benestar cando fuxían das guerras, da fame ou da morte, tan áxiles que estuveron os do Partido Popular para negar dereitos, sobraralles tempo agora, cremos desde o BNG, para garantir os dereitos das persoas maiores e das dependentes galegas. O mínimo será que se tanto ruido se fai aquí con esa débeda, se reclame nos xulgados o que lles corresponde por dereito a este país. E, por último, en terceiro lugar, este é un debate que vai máis alá do financiamento do propio servizo. Ten a ver cos dereitos sociais, co benestar da xente deste país. Hai que falar de como debe estar, remato, Presidenta, deseñado, xestionado e estruturado o servizo de axuda no fogar para responder á realidade actual e ás necesidades futuras. Impulsemos Polo tanto, ali onde se prevé na Lei de Servizos Sociais, que é o Consello Galego de Benestar, un grupo de traballo específico que aborde a necesaria reforma deste servizo co obxectivo de blindalo, de adaptalo ás necesidades presentes e futuras da sociedade galega e, sobre todo, que garanta que as persoas dependentes que teñen dereito a el poidan acceder de maneira efectiva a ese servizo. Máis nada. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista. Como hai unha emenda... Gracias, Presidenta. Bo día de novo. Ben, desde o Partido Socialista estimamos con agrado varias cuestións que non son menores. Primeiro, que unha lei promovida por un goberno socialista no ano 2006, como a Lei de Dependencia, ocupe a senda política de quenes nunca a plantexaron nin como posible, nin nunca estimaron que fose prioritario. Para non facernos trampas ao solitario, creo que todos somos conscientes, aqueles que levamos un tempo xa en política, que os servicios sociais non son nicho de votos para os partidos. Se acaso, sírvenlles aquí para un debate a súa flama solta, pero o real é que nos concellos aínda están á espera
de que, se non chega a ser polo Partido Socialista, non habería nin oficinas municipais de atención á dependencia, nin equipas de inclusión financiadas polos propios concellos, a construción paulatina do terceiro sector, plans de erradicación do chabolismo e así poderíamos seguir até chegar á erradicación da pobreza. Segundo, parabéns para os que hoxe teñan interiorizado que a Lei de Dependencia é un piar do Estado de Benestar. A pesar dos pesares, aínda que a teñan convertido nunha lei cortocircuitada por ideas felices, a realidade é que os dereitos que recolle a lei aínda perviven como ítems maltratados e amosan que hai camiño por reconstruir e tamén por avanzar. Pero para iso hai que facelo atendendo a lei, feito que desde a chegada do Partido Popular fai 16 anos ao Goberno da Xunta desestimou telo en conta. E cales son os motivos de desestimar a normativa xurídica? Pois son varios. E van desde conselleiros máis preocupados pola propia carreira política, outros que non atendían ao feito de que o municipalismo xogaba un papel finalista, até os que se lles encomendou pasar o máis rápido posible de puntillas por esa máquina de fabricar problemas que supón a Lei de Dependencia. E estando de acordo coa creación, evidentemente, dun protocolo que protexe de cobertura necesaria e obrigatoria as traballadores do SAF, equiparándoas coa protección de outras profesións, queremos manifestar que a obriga da Xunta de Galicia é a de financiar a totalidade do SAF tendo en conta o artículo 27 e 23 do Estatuto de Autonomía, no que se lle encomenda a asistencia social como competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Por outro lado, a Lei 23/2008 atribúe aos concellos a xestión do servicio, cuestión absolutamente lóxica, porque é a institución máis próxima ao cidadán, pero non ao financiamento. De xeito arbitrario, o Goberno galego imponlle unha competencia impropia que non ten recursos para atendela e que queda prohibida cando esta imposición da Xunta está a comprometer a Facenda municipal, tal e como aparece reflectido no artículo 7.4 da Lei de Bases do Réxime Local. Pero non somente aí está a Xunta a incumplir co que lle é propio. Xa citamos aquí en cada pleno, en cada comisión, que Galicia é prácticamente a única comunidade que incumple o recollido na Lei de Dependencia, que di no seu artigo 45 da Lei de Servicios Sociais de Galicia que será o Goberno da Xunta quen lidere os servicios sociais na súa comunidade e que para tal fin deberá realizar un plan estratégico, dito unha, dúas, tres, catro, cinco veces por sesión cada vez que toca intervir neste pleno ou nunha comisión quinta. Nesta patata quente na que convertiron a dependencia, a Xunta sempre se lle esquece que este plan é necesario para afrontar non só a realidade presente, senón tamén a planificación dun futuro que temos á volta da esquina que a día de hoxe é refén da improvisación e da ocurrencia da última xestión de turno. Botando a vista atrás, hai un resume esclarecedor desta situación. Traballadoras en risco no seu traballo, traballadoras que ven como se incumple un convenio colectivo, residencias pechadas por neglixencias cos residentes, ausencia de planificación sobre o modelo de residencia, lista de espera para recibir os verdadeiros dereitos da Lei de Dependencia e a comunidade autónoma que menos informa a poboación sobre os dereitos da Lei de Dependencia. E ante este caos de xestión logística, a ocurrencia que ten a Xunta de Galicia é cargar sobre os concellos unha obriga impropia ata que aguanten. Unha fuxida cara adiante, de tal xeito que a través da FEGAMP están véndose obrigados a aceptar unhas condicións que non ten amparo legal, pero non queda outra que acoller as decisións impenetrables do Partido Popular. Así que ante isto, consideramos que o Parlamento debería instar a Xunta a financiar na súa totalidade o servicio de axuda ao fogar, xa que, de acordo á Lei 27.23 do Estatuto de Autonomía e Asistencia Social, é unha competencia, como decíamos, exclusiva da Xunta de Galicia. E, como decíamos, a Lei 13/2008 atribúe aos concellos a xestión do servizo, pero non o seu financiamento, polo que o Goberno galego lle está a impor unha competencia impropia sen recursos para atendela. Esta situación está expresamente prohibida cando compromete a Facenda municipal, como xa dixemos, tal como establece o artigo 7.4 da Lei de Bases de Réxime Local.
Nesta falsa veleidade de querer facer fronte ou de creer que foron partícipes na construción do Estado de Benestar, levamos escoitando neste Parlamento a débeda histórica que a Lei de Dependencia produciu nas arcas do Goberno autonómico. Curioso porque, como sabemos, os ateigados son os concellos que non reciben a financiación que lles corresponde. Curioso. E, aínda así, esta lei sírvelles máis como excusa para o ataque que como oportunidade de mellora para o conxunto da poboación. Teñen un desfase entre o seu discurso e a realidade, e iso ten consecuencias directas na vida das persoas. E é aí onde aparece un exercicio de cinismo político. É salientable ver como quenes nunca tiveron no seu ideario a creación deste sistema de autonomía persoal hoxe dan golpes de peito e mesmo revólvense acrecentando problemas sen querer buscar solucións. E a solución, crean ou non, na lei, está en seguir as normas, non en bonificar a lo loco a toda a poboación. A Xunta fala da lei de dependencia como se fose unha conquista propia cando é unha lei estatal froito dun goberno socialista. E Galicia leva anos incumprindo prazos, infrafinanciando servizos e externalizando responsabilidades. Defender unha lei mentre se boicotea na práctica é cinismo institucional. Así que, seguindo esa idea que propoñen de débeda histórica e que corresponde ao período de goberno de Mariano Rajoy, que tivo o atrevemento de modificar a prestación da lei, abogamos por presentar un informe no que se detalle con claridade que parte das cantidades que a Xunta achega actualmente ao SAF e as das achegas acordadas para o futuro coa FEGAM procede de recursos propios e que parte corresponde aos fondos que se lles transfire desde o Estado para a dependencia. Respecto ao Consello Galego de Benestar, por suposto que apoiamos a revitalización e o uso do mesmo, toda vez que goberno tras goberno o Partido Popular esnaquizouno e convertiuno nunha vaga idea e sen cometido. Por certo, o único que pode a día de hoxe exixir, se aínda lle quedan fólegos e forzas, que se cumpla este plan estratégico e que entremos na modernidade da xestión da Lei da Dependencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Quen dado o Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidenta. Bueno, seguimos falando do SAF, da necesidade de financiación que finalmente asumen os concellos de xeito impropio, como se acaba de decir. Por a nosa parte, interpretamos que o Goberno do Estado ten que aportar ese 50% que se lle está reclamando e que a Xunta de Galicia tamén ten que aportar íntegramente o outro 50%, porque o que non pode ser é seguir descargando nos concellos a administración máis pobre das tres, pois ese financiamento, deixando moitas veces de levar a cabo as súas accións propias, que moitas veces por diseñar os diñeiros a algo tan impropio como é financiar o SAF, deixa de facer outras cousas as que se obliga a lei e que o mellor incluso en algún momento os cidadáns lle poden pedir responsabilidades de diverso tipo por non cumplilas. Nós tamén estimamos insuficiente pois esa subida que se propón tras o pacto entre a FEGAMP e o Partido Popular. A FEGAMP amenazou co xudao, que é o que tamén se está pedindo a hora de amenazar ao Estado central por levar a cuestión ao xulgado de non cumplir pois esa aportación do 50%. E o presidente da FEGAM, pois ao mellor non sendo pragmático, pois vendo que a alternativa ao mellor era peor, no sentido de ir á xustiza, ao mellor digo eu, non estou na cabeza del, se prolongaba no tempo a cuestión e os concellos, mentras tanto, víanse obligados a facer un esforzo ao mellor xa inasumible e ao mellor pasou por eses 16 euros hora este ano e 18 o 2028, que son a todas luces insuficientes, e o déficit sempre o acabará asumindo en principio os concellos. Fálase de que o coste actual é sobre 24, 25 euros e seguramente no 2028 ainda será maior, o sea que ainda haberá maior desfase ainda que se cheguen a pagar eses 18 euros.
Esperemos que no ínterin se acabe solucionando a cuestión desde as administracións competentes como son a Xunta de Galiza e o Estado Central e os concellos non teñen xa que asumir máis que a propia xestión do servicio nos domicilios. Fálase da precaria situación das profesionais, porque está moi feminizado, como todos sabemos, está moi feminizado o servicio de axuda a fogar, e non solamente feminizado. Vostedes saben que nunha alta proporción as mulleres que atenden a estes usuarios son tamén inmigrantes, proceden de outros países e moitas veces esas agresións verbais, sexuais, físicas, incluso en algúns casos que sufren, teñen unha componente, a veces incluso unha componente de racismo e de xenofobia, non? Eso é un feito que nos dan a coñecer todos as persoas que se moven nese mundo e que están pedindo as melloras nese servicio e que non pode deixar tamén de terse en conta. Sufren humillacións verbais ou de todo tipo, xa digo, incluso físicas, que todos temos a reciente memoria do acontecido en Porriño e en outras situacións, e iso é porque non está ben estructurado, o suficientemente ben estructurado o servicio, hasta o punto de que moitas veces os familiares, que por outra parte dicen as profesionais que a veces son a maior proporción os que causan a maior proporción das agresións, os familiares dos usuarios máis que o usuario mesmo, que non están moi claras moitas veces as súas funcións, que a familia do usuario pensa que a profesional do SAF ten que asumir funcións que realmente non lle corresponden, como todos vostedes saben, e que iso a veces tamén se traduce nesas situacións nada desexables. O outro día falábamos, por exemplo, nos casos que pasaron nos centros de Xinzo e de Amoeiro, que de alguna maneira foron abordados por a inspección, pero o que pasa nos domicilios particulares é moito máis complicado, porque un domicilio particular, como todos vostedes saben, pola propia Constitución é inviolable, salvo casos moi excepcionales nos que interven o xulgado. Entonces, claro, como inspeccionar o que está sucedendo nun domicilio? Eso, en última instancia, pois o mellor tamén hai que abordar algún cambio legislativo, porque esas persoas, desde o momento en que entran no domicilio, están nunha situación na que, digamos, a administración non pode, hoxe por hoxe, de calquera maneira, entrar a inspeccionar tanto a calidade do servicio que presta como as posibles accións de humillación ou de agresión ou de falta de respeto que poden sufrir tamén no interior dese domicilio. Tamén se queixan moitas veces estas profesionais que non se lles dá a suficiente información moitas veces, incluso por protección de datos, acerca dos usuarios que reclaman o servicio. Danse algúns casos en que van a atender a persoas que teñen algún tipo de psicopatoloxía que por protección de datos non se lle comunica e, por lo tanto, non poden abordar o mellor coa debida eficiencia o servicio que tratan de prestar, ao mesmo tempo que poñerse en guardia ante posibles situacións problemáticas. Quer dizer, son cuestións que teñen que ir cambiando, teñen que abordarse con novas legislacións, con novos protocolos, etc. Estas persoas que prestan o servicio tamén moitas veces teñen unha dependencia moi grande do escaso salario que reciben e moitas veces tamén, como se di habitualmente, apechugan co que lles veña encima, porque a alternativa desde a súa situación persoal a veces é incluso peor, perder o traballo ou perder digamos a consideración da propia empresa ou situacións así de problemáticas. Efectivamente, hai que falar cos profesionais do tema, cos afectados, e replantexarse posiblemente toda a cuestión que ao mellor o que son as agresións ou as humillacións ou verbais ou do tipo que sea, ao mellor non son máis que a punta do iceberg ou síntoma do mal, de outros moitos males que están por aí pululando e que necesitan ser mellorados. Lóxicamente o servicio ten que cambiar, adaptarse ao siglo XXI
E, desde logo, pois, as peticións concretas da subida de financiamento do servicio hasta ser totalmente asumidas tanto pola autonomía como polo parte do Estado, que se estén botando os trastos uns aos outros como se fose unha pelota de ping-pong, as persoas que rixen os concellos dalles igual, están aí de convidados de pedra, mentras tanto a autonomía como o Estado se están botando as culpas cada un porque o outro non aporta o seu 50%, e mentras tanto o terceiro excluído aí está apoquinando cos cartiños escasos que ten para seguir cumplindo co servicio, pero sin que teña a veces moitas oportunidades de influir, salvo asociándose como fai, por exemplo, no caso da FEGAMP, que eu sempre digo que non debería haber necesidade de que os concellos se tuveran que asociar para reclamar o que debería ser os dereitos municipais, e a que se lle poden chamar así. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Arias. Grazas, presidenta. Señora Rodil, o BNG con esta iniciativa o que veu é aquí poñer unha máscara, aproveitando que estamos en Antroido, porque o que vostede pretende con esta iniciativa en realidad é tapar as súas propias vergoñas respecto ás súas actitudes, respecto á financiación da dependencia e á prestación do servicio de axuda no fogar. Porque o que vostedes pretenden é desviar a atención da increíble actitude do Bloque Nacionalista Galego votando en contra do acordo da FEGAN e a Xunta de Galicia para que se incremente o 50% en 3 anos a axuda na dependencia, pasando de 12 a 18 euros, incrementándose 150 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Pero é que, miren, señorías, vostedes lembranse nos orzamentos da Xunta para este ano 2026, cando os do Bloque pedían que se incrementaran en 15 millóns a partida para o servicio de axuda no fogar. E resulta que agora que se incrementa 150 millóns, cando eles pedían 15, votaron en contra. Agora votan en contra, piden 15 e votan en contra de 150 en 3 anos. O BNG votou en contra dun acordo que beneficia a todos os concellos galegos e, por tanto, a todos os veciños e veciñas de Galicia. Un acordo que votaron non únicamente por cuestións ideolóxicas. Ou, señora Rodil, quéreme decir vostede que o alcalde nacionalista da Pobra de Brollón vai decir que non a 232.000 euros a maiores para o servicio de axuda no fogar? Ou que o alcalde de Carballo vai decir que non a 1,4 millóns de euros? Ou que o alcalde de Mazaricos vai decir que non a 400.000 máis? Ou que o alcalde de Pontevedra vai dicir que non a 2,3 millóns de euros máis para a axuda no fogar, cando só está atendendo o 25% das persoas que o teñen solicitado é o concello, un dos concellos de toda España que menos inviste en políticas sociais. Ou vaime a decir vostede que a alcaldesa de Santiago, que criticou este acordo, vai decir que non a 2,7 millóns de euros a maiores para o servicio de axuda no fogar? Estou expectante por sabelo. Pero tamén todas as veciñas e veciños de todos os concellos donde goberna o Bloque Nacionalista Galego teñen esa mesma expectación. Pero mire, señora Rodil, é que a careta non lla sacamos o Partido Popular ao Bloque. A careta sacaron os seus propios socios, os do Partido Socialista, cando o señor voceiro da executiva do PSDG, o señor Torrado, en rolda de prensa dixo: este é o acordo que defendía o Bloque Nacionalista Galego ata que se chegou a un acordo. Mire, señora Rodil, non é unha chantaxe. Son 150 millóns de euros para todas as galegas e galegos que teñen necesidade do servicio de axuda no fogar. Un servicio que multiplicamos por 6 desde que goberna o Partido Popular en Galicia, chegando a 23.000 persoas. E, señora Longueira,
Non é culpa do Partido Popular que sexa competencia dos concellos a prestación do servicio de axuda no fogar. Foron vostedes no ano 2008 xunto co Bloque Nacionalista Galego quen aprobaron a lei que di que así ten que ser. E nós coincidimos en que esa carga é moi pesada para os concellos. E como sabemos que esa carga é moi pesada, a Xunta de Galicia na anterior legislatura incrementou un 24% a súa aportación desde os 9,5 euros ata os 12. En esta legislatura vai incrementalo o 50%, 150 millóns de euros. E claro que ten que ser máis, por suposto, porque o Goberno do Estado ten a obriga de cumplir a súa propia lei socialista, efectivamente, señora Longueira, cumplir a súa propia lei e pagar o 50% que lle corresponde da lei de dependencia. Eso será o que exiximos, eso será o que seguiremos exixindo, porque efectivamente os concellos de Galicia necesitan máis cartos para a dependencia e máis cartos para o servicio de axuda no fogar. Pero vostedes calan mentras ao País Vasco se lle paga o 50% e a nós se nos reduce do 40 ao 35%. Calan vostedes e calan tamén dentro do Bloque Nacionalista Galego. E ainda teñen a cara, señora Longueira, de vir aquí dicir que o seu goberno de esquerdas é un goberno que está a favor dos dereitos sociais. Por favor, é estar a favor dos dereitos sociais, recortarlle os recursos a quen máis o necesita, os da ELA, os dependentes, a todos os quen máis o necesita. Mire, señora Rodil, tan bravos en Galicia e tan mansos en Madrid. Vostede ve hoxe aquí a botar balóns fora, porque o BNG non ten que ameazar con levar a Sánchez ao xulgado para que pague o 50% da lei de dependencia. O BNG ten a solución na súa mao, pero se vostedes asinaron dúas veces no ano 20 e no ano 23 un acordo para que Sánchez este na Moncloa que incluía que se pagara ese 50% da dependencia. Váyanse, díganlle que non a Sánchez, non busquen disculpas, non tiren balóns fora, dicindo ahora que queren ir aos xulgados. Vostedes teñen nas súas mans a solución, fáganno. Pero é que aínda hai máis. Vostede falaba aquí, vostedes nin siquiera están en contra de que o goberno de Sánchez nos proíba seguir facendo avaliar a discapacidade e a dependencia nun solo trámite que fixo que os discapacitados, as persoas con discapacidade de Galicia aforraran 114 millóns de euros o ano pasado. Por esa razón, o PSOE proíbenos que se siga facendo e a vostedes parecelle fantástico. Si vostedes están aquí para defender os galegos, señorías, xa se nota. Vostedes están aquí para defender a Sánchez a costa dos galegos e de quen faga falta. E o da señora Longueira, a verdade é que non sei como calificalo. Eu entendo que ten que ser moi complicado ser deputado socialista en calquer parte de España, pero moi especialmente aquí en Galicia. Ser deputado, ser alcalde ou mesmo ser afiliado. E o exemplo máis palpable o vemos precisamente con este acordo que se aproba na FEGAN para que todos os concellos de Galicia pasen a percibir de 12 a 18 euros hora polo servicio de axuda no fogar. Resulta que a cousa é que o presidente da FEGAN, o socialista alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, asinaba este acordo. Un acordo que votaban a favor todos os concellos socialistas de Galicia que están representados na FEGAN. Ao mesmo tempo, xa o dixen, tamén o voceiro da executiva do PSDG, o señor Torrado, se mostraba claramente a favor. O cal deducíamos todos que efectivamente o PSOE estaba a favor deste acordo, un bon acordo para os concellos do PSOE, do Bloque e do Partido Popular. Pero, entón falaron o señor Besteiro e a súa número 2 e dixeron que estaban radicalmente en contra. E perdóenme, pero teñen que entenderme, señora Longueira, que os galegos en xeral, e eu en particular, nos estemos preguntando agora mesmo quen fala en realidade en nome do PSOE en Galicia. Falan os alcaldes e o presidente da FEGAN, fala o suposto líder e a súa número 2,
en nome de quen fala o señor Besteiro, en nome propio, en fin, un lío que vostedes terán que aclarar porque o nosos, señorías, é seguir traballando para que conseguir que as galegas e os galegos teñan cada vez millores servicios, máis prestacións e poder satisfacer as necesidades que teñen, mentras o Bloque e o Partido Socialista se dedican a enredar entre eles e a enredar para que Galicia non teña o que merece por darllo ao señor Sánchez. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para a autora da moción, señora Rodil. Grazas, presidenta. Eu tamén, para que non se me esqueza, agradecer o apoio á democracia ourensana. Eu non imos aceptar a emenda que presenta o Partido Socialista. Eu que lamento, señora Longueira, que vostedes non puxeran o que puxeron na emenda no acordo que defendeu a FEGAM sobre o financiamento do sistema do Servizo de Axuda no Fogar e que, en vez de pelexar polo dereito das dependentes galegas, pois fixeran que os concellos deste país se tiveran que someter á chantaxe e á imposición do Partido Popular. Porque eu, por aclarar tamén un pouco o debate, quero recordar que a Xunta de Galiza non ten que acordar nada coa FEGAM para subir, baixar ou conxelar o sistema de financiamento do Servizo de Axuda no Fogar ou de calquera outro servizo vinculado á dependencia. Por iso é unha chantaxe, por iso é unha imposición a que fixo o Partido Popular e alá cada quen, dixémolo desde o BNG desde o primeiro momento, quen quixo someterse a esa chantaxe e levar con el de reféns a todos os concellos deste país. E a mí faime moita gracia, oímolo estes días moito non no argumentario do Partido Popular, se os alcaldes do Bloque Nacionalista van renunciar a que, señora Arias? Os cartos son seus, son do Partido Popular. Os cartos son das galegas e dos galegos. A que vai renunciar a alcaldía, as alcaldías deste país? A que queren renunciar? A ter que seguir pagando un servizo de axuda no fogar que non teñen que pagar por lei. E que ese infrafinanciamento, esa falta de recursos económicos que non poñen nin a Xunta do Partido Popular nin o Goberno de España son os que manteñen afogado e quebrado un servizo que é esencial para garantir as condicións de vida e o benestar das galegas e dos galegos. Cada vez menos, tamén hai que dicilo, e aí están os datos do Inserso, porque esta situación de quebra práctica do servizo de axuda no fogar o único que fai é que mermen e mingüen as persoas usuarias deste servizo e comprobámolo con case 1.700 persoas usuarias menos no pasado ano 2025. E o BNG desviar a atención, home, curiosa forma que temos de desviar a atención sobre esta cuestión cando a traemos a debate. Si se fala do financiamento do Servizo de Axuda no Fogar neste pleno é porque defende esta moción e antes a súa correspondente interpelación o Bloque Nacionalista Galego. É que o que queremos é poñer o foco aí. Porque, claro, eu oio a señora Arias 150 millóns de euros en 2028. Claro, no, pero la realidad, falando a ras de chan, a realidade material que viven as persoas usuarias e as traballadoras que sosteñen co seu lombo servizo de axuda no fogar, que costa de media 24 euros a hora e vostedes e o Estado van pagar en 2028, dentro de 2 anos, como moito 18 euros a hora que se preste. Señora Arias, iso nin rescata nada, nin garante dereitos, iso non blinda o servizo de axuda no fogar, o único que o mantén é na quebra práctica na que se atopa. E logo, home, claro, o papel terma de todo. Vostedes poden poñer aí a cantidade de euros que queiran, porque logo a execución orzamentaria que aparece cada ano publicada, esa liquidación das transferencias finalistas que se lles fan aos concellos publicadas no Diario Oficial de Galiza, despois a realidade ven outra. En 2025 o Goberno do Partido Popular recortoulle 17 millóns de euros ao SAF. En 2024, 18 millóns de euros. Se deixaron sen executar entre 2028 e entre 2022 e 2025, señora
áreas 40 millóns e medio de euros. E eu pregúntome por que non se puxo a disposición dos concellos eses recursos económicos. Sabe por que non se executan todas as partidas orzamentarias? Porque a situación de infrafinanciamento na que se atopa o SAF, delegando nos concellos o sostemento económico dun servizo que non teñen que pagar, fai que non se poidan nin sequera prestar as horas que teñen asignadas ás corporacións municipais ou ás entidades locais, neste caso que son as prestadoras do propio servizo de axuda no fogar. Non, señora Arias, si remato, presidenta, imos seguir defendendo o mesmo que leva defendendo o Bloque Nacionalista Galego desde hai anos, que se incremente axustándose ao coste real do servizo, que está hoxe, non en 2028, hoxe a 24 euros a hora, e que se garanta o cumprimento do 100% do seu financiamento entre a Xunta e o Estado. Xa vemos que o Partido Popular é moi áxil para ir á xustiza a negarlle dereitos a nenos migrantes, pero de mans cruzadas se queda cando se trata de defender os intereses das persoas dependentes deste país. Continuamos coa seguinte moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona María Monserrat Prado Cores sobre as medidas postas en marcha polos Sergas no marco do Plan Galego de Saúde Invernal 2025-2026. A esta moción presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Para a súa defensa ten a palabra a señora Prado Cores. Grazas, presidenta. Bueno, pois seguimos falando de sanidade, non? E hoxe o BNG trae aquí unha moción derivada da interpelación que lle fixemos no anterior pleno ao conselleiro de Sanidade e non contestou a ninguna das cuestións que lle plantexábamos, non volveu a facer o escapismo que fixo hoxe. Hoxe que a gravedade de que el mesmo veu por vontade propia e dixo que era para presentar un plan. Eu non sei se os diputados e diputadas que están aquí foron capaces de albiscar algo parecido a propostas, non? Bueno, esa é a consideración que lle teñen ao Parlamento galego, non? E incluso, logo, cando dixo que iban a presentar medidas, non? E non dixo orzamento, non dixo aumento de persoal, non dixo absolutamente nada, non? Bueno, anunciamos, os anuncios son gratis, aquí, nesta Cámara. E incluso dixo que, bueno, que había que ter unhas consideracións, primeiro que hai un aumento da demanda, non? Unha novedade importantísima. Logo que pois hai un incremento da carteira de servizos, raquítica, realmente raquítica, e que incluso había un cambio de mentalidade dos profesionais. Claro, un cando escoita eso en boca do conselleiro, pois diría, pero a que se refire co cambio de mentalidade? Non sei se refire a que pois hai profesionais que non están dispostos a traballar 24 horas ao día. Supoño que se refire a eso, non? Que non priman facer queixón, non? E ingresos económicos sobre un mínimo de calidade de vida. Supoño que se refire a eso. E claro, eso parece que lle crea un problema ao Partido Popular, non? Que haxa profesionais que queiran ter tempo libre, que queiran ter tempo para dedicarlle á familia, que poidan planificar, que non teñan que estar a disposición as 24 horas do día, pois de que os chamen para que a ver se me faz esta guarda que non teño a ninguén, a ver se aceptas este contrato de unhas horas. Esa é a consideración que lle ten o Partido Popular aos profesionais, non? Cada nova intervención, cada nova comparecencia, pois é evidente que non planificaron, non quixeron planificar, de que usan a mentira permanente como bandeira,
de que lle parece un escándalo que en 2018 houbera unha certa conciencia de que faltaban, de que había que actuar porque había poucos profesionais, e non lle parece un escándalo que no 2011 o propio Sergas xa tivera un plan de recursos humanos e que quedou aí, publicado no DOGA. Non lle parece un escándalo no 2011, se lle parece no 2018, e podíamos seguir, non? E a moción do BNG hoxe só pide información. Digo para se hai alguén que nos está escoitando e logo escoita a intervención do Partido Popular e lle pode parecer que votan en contra porque o que pedimos é algo inaceptable, non? E só pedimos información. Hoxe o conselleiro vai a decir que no plazo de 6 meses, despois de telo prometido no 19, pois van a presentar un plan de recursos humanos. E claro, para presentar un plan de recursos humanos hai que ter información. É o mínimo, non? Ter información. E a información que demandamos hoxe aquí pois é derivada do que pasou de novo este inverno, que chaman plan de inverno, por a afluencia ao aumento de casos fundamentalmente de enfermedades respiratorias, non só, pero fundamentalmente, non? Entón, o que pedimos hoxe é algo de verdade increíble. Queremos saber cales son as medidas postas en marcha no que anunciaron Plan Galego de Saúde Invernal 2025-2026, porque o que nos trasladan as xuntas de persoal é que a eles non lle fixeron chegar. Os profesionais son os encargados de aplicar teóricamente o plan de inverno, de coñecer as medidas, de coñecer o aumento de persoal, os reforzos. Pois os profesionais non lle fixeron chegar, non? Entón pedímolo, pois canta persoa se contratou, en que categorías, cantas en cada hospital, cantos en atención primaria, porque algún destos plans que coñecemos porque alguén próximo, os equipos directivos, non lo fixo chegar, para a atención primaria non contemplaba absolutamente ningún reforzo. E para a hospitalaria, cando a auga chega aquí á altura, chegaba á altura do pescozo, contratar algunha persoal de enfermería, cando xa estaba á altura do queixo algún te cae, ir abrindo as camas, bueno, así. Entonces, bueno, nos queremos saber como se planifica para saber se hai que cambiar as cousas, parecenos do máis razonable, non? Queremos saber cantos PACs estuveron cos equipos completos, porque a información que temos é que hubo PACs que quedaron en descuberto, é dicir, sin ningún persoal facultativo. Podemos falar de Cangas, podemos falar da Guarda, sin ningún. Entonces, gustaríanos saber cal foi a planificación para garantir que isto non pasara, ou se tomou nota e se vai facer algunha actuación para que non volva a pasar. Queríamos saber a relación da espera media para ser atendido nos servizos de urxencias, porque é un dato moi relevante. O que non vale é dicir que se aplica a triaxe, que nos parece moi ben, e que se diga que se atenden os casos urxentes ou de emerxencia vital, pero tamén é importante saber a outras persoas que teñen doenzas cantas horas están agardando os servizos de urxencias, porque eso significará que habrá que implementar medidas para que eso non ocurra, non? Pois os tempos de espera agardando os servizos de urxencia para ser ingresados, porque a información que temos é que en hospitais, podemos falar do Chuac, podemos falar do Chus, podemos falar do Cunqueiro, houve persoas que estuveron días agardando en urxencias. Eu lembro que os servizos de urxencias son zonas de paso, non están preparados para facer un seguimento como nas plantas, nin teñen as condicións para ese seguimento. Entón, ter a persoas, en moitos casos, en padiolas ou en cadeiras agardando ter unha cama para estar en observación, e logo, no mellor dos casos, ter esa cama e agardar días. Habrá que saber cales son esas medias para poñer medidas en marcha, digo eu, non? Porque senón o resto é o que fixo aquí o conselleiro. Bueno, iremos facendo algunha cousa, non? Bueno, relación de persoas que tiveron que volver aos servizos de urxencias unha vez que foron dados de alta. Por qué? Porque en eses plan de urxencias que coñecemos, unha das medidas para ter camas disponibles e drenar as persoas de urxencias é
alixeirar as altas, textualmente. E claro, que significa alixeirar as altas? Altas que non estaban previstas, altas que ainda están pendientes de facer probas, damos ya alta e logo xa volverán. Cantas desas persoas e en cantos días volveran aos servizos de urxencias para volver a ser ingresadas? É un dato relevante para ver a calidade que se está prestando, non? E o tempo medio en abrir camas, como dixen antes, por que non se teñen desde o principio do aumento da demanda todas as camas disponibles co persoal contratado e non agardar a que a xente leve días amoreado en urxencias para ir abrindo unhas poucas e contratar persoas por días e en canto queda xa algunha volver a despedilos. A nós parecenos que ese non é o mecanismo, non? Ou tamén parecenos moi relevante saber cal é o número de doentes que se derivaron a hospitais privados durante a duración dese plan de inverno, non? Cantas persoas foron derivadas por falta de recursos na sanidade pública. Son cuestións, a alguén lle parece ten que ir rematando, señora, que non se pode dar esta información? A pregunta é se non se quere dar, se ni siquiera se vai a votar aquí a favor de que a Xunta facilite estes datos. A pregunta é que teñen que ocultar para que o conxunto dos galegos e das galegas e os profesionais non teñan esta información para saber en que situación está a sanidade pública. Que en algo oculta é que non quere que se coñeza a realidade. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Gracias, presidenta. O domingo, día 1, celebrouse unha manifestación en contra da política sanitaria da Xunta de Galicia. A pesar do vento e da choiva, unha vez máis a Praza do Obradoiro encheuse de cidadáns e cidadás que quixeron facer visible o seu malestar e reclamar unha sanidade pública forte e accesible para todos e para todas. Esta resposta masiva da sociedade galega non é un feito illado nin puntual, senón a consecuencia dun descontento acumulado ao longo do tempo. Dende o pasado verán, un total de 33 plataformas de toda Galicia veñen organizando concentracións e movilizacións en defensa da sanidade pública. Estas protestas teñen como eixo común a denuncia do progresivo desmantelamento da atención primaria, o incremento das listas de espera, a manipulación ou falsificación das mesmas, o colapso das urxencias hospitalarias, o peche de centros de día maioritariamente no rural e, en xeral, a grave falta de profesionais sanitarios, especialmente médicos de familia e pediatras. E por que fago esta introdución? Porque falar hoxe dunha moción consecuencia dunha interpelación sobre o Plan de Saúde Invernal 25-26 obríganos a analizar cal é o contexto sanitario no que se produce. E este contexto non é outro que un profundo malestar da poboación galega polo deterioro dunha parte esencial do sistema sanitario público, fundamentalmente no relativo á súa xestión. Non estamos cuestionando a calidade asistencial dos profesionales, que é digna de recoñecemento, senón que o verdadeiro problema é acceder ao sistema. E falar dun plan de saúde invernal implica necesariamente falar da atención primaria, eixo fundamental e principal porta de entrada ao noso sistema sanitario. Non se pode elaborar nin aplicar ningún plan eficaz se ao mesmo tempo non se incrementan os recursos na atención primaria. Na comparecencia que fixo o conselleiro non me vou a repetir porque do que dixen anteriormente, pero vou pegar un salto e vou deixar aparcado
as plazas de médicos e centrarme noutras, como poden ser as plazas de enfermería e outras especialidades tan necesarias na atención primaria que non dependen para nada do Goberno de España. E que, cubríndoas, seguramente estábamos millorando tamén a nosa atención primaria. Porque esta falta de accesibilidade tradúcese en atrasos de semanas e, en algúns lugares, incluso de meses para pedir unha consulta que en moitos casos acaba sendo telefónica. Mentras tanto, e estoume situando na época dos virus, da gripe e outras infeccións respiratorias, camparon as súas anchas, afectando especialmente a persoas maiores, a nenos e a persoas con patoloxías previas. E volveremos a decir unha e outra vez, esta barreira de acceso á atención primaria provoca que as persoas enfermas e os seus familiares se vexan obrigados a tomar dúas vías, ou ben acoden á sanidade privada asumindo un custe que non todo o mundo pode permitirse, ou ben acaban colapsando os servicios de urxencias hospitalarias que xa de por sí se atopan nunha situación límite. Compre deixar claro que as infeccións respiratorias propias do inverno non foron a causa das colapso das urxencias, senón simplemente a pinga que colmou o vaso dun sistema xa saturado e deteriorado previamente. Na interpelación formulada ao conselleiro, preguntáballes en que consistiu o plan de saúde invernal e contou pouco, máis ben se limitou a decir o que está publicado. E dai o punto 1 da nosa emenda de engádega para que o vindeiro plan sexa presentado neste Parlamento. Acusábanos daquela o señor conselleiro que non leíamos, que non nos preocupábamos. Eu quero decirlle que o documento que está publicado, o noso grupo si que o leu, pero eu chamaríalle que máis ben un protocolo sanitario que foi activado no mes de novembro do ano 25. Pero si algo quedou claro é que, a vista do que coñecemos polos medios de comunicación, o plan non funcionou. E falásemos da área sanitaria que falásemos e do medio que publicara as noticias, agás quizá a TVG, é que responsabilidade da Xunta analizar por que fallou este plan. E de aí o noso punto 2 da emenda tamén de adición. E o noso grupo non ten intención de ser nin catastrofista nin dramático, pero a diferencia do conselleiro e do Partido Popular, nos vivimos a realidade cotidiá da cidadanía e non vivimos nun mundo idealizado. E resulta especialmente indignante que se tente cargar responsabilidades do colapso asistencial na folga do Estatuto Marco. E vou revisar algún dato. Novembre non hubo ningún día de folga e xa tiñamos algo de gripe. Decembro hubo 4 días, do 9 ao 12. Xaneiro, os días 14 e 15. Según as propias cifras dos Sergas, o seguimento foi moi moderado, por dar algún dato, apenas o 6,35% na atención primaria na quenda de mañán, sendo aínda menor na quenda da tarde. Como se pode afirmar, entón, que esta foi a causa principal dos colapsos? Perdoen que me deteña neste punto, pero doe que se empregue calquer disculpa para non asumir responsabilidades. E resulta chocante que o Partido Popular non teña a valentía de decir que as peticións de varias asociacións médicas non son competencia do Ministerio. E quería aclarar isto porque sale reiteradamente. E que o Partido Popular non teña tampouco a valentía de decir o que significa ter un estatuto propio, porque estou esperando que tamén teñan o valor de decilo, porque calan que é moito máis cómodo. Pero a realidade é que a falta de médicos en atención primaria, as duras condicións laborais do personal sanitario e a mala xestión da Xunta nesta materia e tamén nos efectivos de urxencias non solamente son os que están causando esta situación. O propio conselleiro afirmou literalmente que, abro comillas, un sistema sanitario sólido non é o que mete todo no hospital, sino o que resolve moito antes, preto da casa, con profesionales que filtran, diagnostican e resolven só cando é necesario, e pecho as comillas.
Compartimos plenamente esta reflexión, pero para que eso sexa posible, eses profesionais teñen que existir, porque onde non hai personal non se pode nin filtrar, nin diagnosticar, nin resolver. Como decimos os galegos, onde non hai non se pode sacar. Polo tanto, remato xa dicindo que a nosa emenda trata de sumar a eses datos que se plasman na moción do BNG para que seña o máis completa posible. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Señor Ojea, renuncio ao seu turno de intervención e pasolle entón a palabra a voceira do Grupo Parlamentario Popular, a señora Amigo. Moitas gracias, presidenta. Bos días de novos a todos. Eu, señorías, permítame que empece polo esencial, porque nesta Cámara, aínda que non o pareza, ás veces é necesario volver ao fundamental. As urxencias son un servicio crítico, sensible e de máxima exixencia. Precisamente por eso non merecen alarmismo nin titulares fáciles, senón rigor, responsabilidade e solucións reais que melloren a atención aos pacientes, algo que a oposición parece non importarlle. Vostedes con esta moción non achegan ningunha proposta de mellora, senón que se limitan a exixir informes con carácter inmediato e con fins políticos. Parten dun relato de colapso que non se sostén cos datos e, ademais, ignoran deliberadamente tanto a planificación realizada pola Xunta de Galicia como a responsabilidade do Goberno de España na situación actual do sistema sanitario. Vostedes non falan de reforzos asistenciais concretos, nin de reorganización de circuitos, nin de coordinación cos PACs, nin de prevención, nin de atención á cronicidade, nin de criterios clínicos. Non hai ni unha sola medida sanitaria concreta. O que se pide é que se remita ao Parlamento esos informes con carácter inmediatos, como se facer un documento fose unha solución asistencial por si mesma. O que fai o Bloque Nacionalista Galego é o de sempre, usar a sanidade pública como ferramenta de confrontación política, alimentando unha imaxe catastrofista que non se corresponde para nada coa realidade, xerando incertezas e desconfianzas na ciudadanía. Iso é o que mellor fan. E iso, señorías, non mellora a sanidade pública, todo o contrario. A súa ideoloxía, señora Prado, ese modelo da UPG que vostedes queren, modelo Venezuela, modelo Cuba, quizás modelo Irán, nós non nos queremos. E os galegos tampouco o queren, señorías. Vostedes, señora Prado, non saben xestionar. Tiveron a oportunidade no bipartito de xestionar, pero os galegos falaron claro, señorías, e nunca máis lle deixaron volver. Pero, bueno, vamos a falar dese suposto colapso, desa colapso que vostedes falan. Pois, miren, colapso implica ruptura do sistema, incapacidade para atender urxente, paralización da atención. E iso, señorías, non aconteceu en Galicia. Cada doente que foi un servicio de urxencias, ben sexa de PAC, ben sexa de urxencias hospitalaria, foi atendido. E vostedes saben que cando un entra en urxencias hai un triaxe que funciona correctamente e se atende sempre o máis urxente e o que pode esperar, espera. E en Galicia ningún doente, repito, quedou sin atender. Ningún doente, señorías, quedou sin unha cama. A atención urxente estivo garantida en cada momento. E teño que dicilo con claridade, porque a responsabilidade tamén é, señorías, tranquilizar a poboación, decir a verdade e non alarmalas. Claro que isto, señorías, evidentemente non vai con vostedes, non o teñen no seu catecismo. Miren, no inverno, cada inverno, prodúcense picos de a demanda, especialmente os asociados a infeccións respiratorios, claro que sí, eso é coñecido, previsible e recorrente. E a diferencia entre un sistema que funciona e un que falla é se existe planificación e se existe anticipación. E o sistema sanitario galego
planifica e anticípase. E Galicia cada ano activa un plan sanitario de inverno que inclúe reforzos asistenciais, prevención e planificación das camas de continxencia, reorganización de circuitos, coordinación entre a atención primaria, os PACs e os hospitales e campañas de vacinación e de vixilancia epidemiolóxica. E este ano, este plan activouse xa no mes de noviembre, antes dos picos máis intensos e incluso antes de que o Ministerio reaccionase a nivel estatal. Polo tanto, o debate serio non é se hai días con máis presión asistencial, que si os hai, e iso pode ocurrir, senón se o sistema está preparado para priorizar e realmente ver esas urxencias que todos os invernos ocurren con seguridade. E a resposta, señorías, é sí. O sistema está preparado, sí. Nas urxencias, como lles decía antes, existe ese triaxe que está recoñecido internacionalmente e en Galicia funciona. E isto funciona e protexe os pacientes. E cando nos imos os datos, señorías, o relato do colapso cae por si solo. O conselleiro deulle información no pleno pasado. Eu non sei se vostede prestou atención e se entendeu esa información, aí xa non chego. Mire, entre o 1 de diciembre do 2025 e o 15 de xaneiro de 26 atendéronse 150.961 urxencias hospitalarias en Galicia, cifras similares ao inverno anterior. A presión asistencial situouse no 72,1% e a capacidade hospitalaria incrementouse con 7.007 camas dispoñibles. E a habilitación de camas adicionales, cando foi preciso, estivo encima mesmo do ano anterior. E isto son datos, señorías, non son opinións. Isto é o recollino da anterior intervención do conselleiro. Pero hai algo máis que o Bloque oculta deliberadamente. As urxencias non empezan nin rematan nos hospitais. A primeira línea de atención ao doente é no seu médico de familia, na atención primaria, despois na atención extrahospitalaria, especialmente nos PACs, que teñen un papel fundamental para evitar que ese doente urxente chegue á saturación hospitalaria. E durante o período de maior presión do Nadal, por exemplo, a área sanitaria de Vigo, que a vostedes tanto lles gusta poñer en evidencia aquí, pois mire, os PACs atenderon 14.579 urxencias, resolvendo ao redor do 90%. Só o 10% dos pacientes que foron aos PACs acabaron nas urxencias hospitalarias. E esta dinámica repetiuse en todas as áreas hospitalarias. E isto é fundamental, porque se queremos mellorar as urxencias non podemos falar só do hospital, temos que falar de coordinación, de circuitos asistenciais, de prevención e de planificación. Pero aquí entra outro aspecto do BNG que tampouco queren poñer no centro, a vacinación e a prevención. Pois ben, preto de 1 millón de galegos se vacinaron este ano. E iso fixo que se reduciran as complicacións, os ingresos e a presión asistencial. E finalmente chegamos a un elemento que tanto BNG como PSOE deciden silenciar. O contexto estatal de conflitividade laboral vinculado á negociación do Estatuto Marco, que a vostede, señora Espinosa, parece que non lle parece importante. Pois mire, este inverno producíronse paros e folgas que provocaron a suspensión de máis de 80.000 actos asistenciais, señora Espinosa. Vostede dixo que non era importante. E mire, resulta chamativo que quen presenta esta moción non lle exixa absolutamente nada ao Ministerio. De feito, tan siquiera foron capaces de votar a favor da iniciativa plenaria que nos solicitábamos ao Ministerio para que dialogase cos médicos, que son parte fundamental, os médicos, señoría, no sistema sanitario. Todos son importantes no sistema, pero os médicos os que máis, porque son os que diagnostican. Mire, a súa estrategia, e falaba tamén a señora Espinosa, olvidábame da manifestación de Compostela. Eu non sei se vostede coñece, xa se dixo aquí antes, a estrategia esa do BNG de reventar ao sistema sanitario, as asambleas do sindicato da CIGA, que chegan a sinalar como obxectivo colapsar as urxencias e a atención primaria aproveitando a tempada de gripe, señora Espinosa. Claro, todos estes son os que despois levan enganados aí ás manifestacións. Mire, é lamentable, é lamentable. Vostedes saben e coñecen que a Consellería de Sanidade fai o seu traballo, que planifica, que reorganiza, que reforza e que habilita as camas cando son precisas. E frente a eso,
a oposición trae unha proposta que só pide informes inmediatos para alimentar o seu relato político, única e exclusivamente. Remato xa, como xa imaginaba, nós vamos a votar en contra, porque parten dun relato falso de Colaso e porque ignora tanto a planificación da Xunta como a responsabilidade do Goberno de España na falta de médicos que tanto falamos aquí. Mais nada, moitas gracias. Turno de peche para a autora da proposición, señora Prado. Grazas, presidenta. Sabe que nos din moitas persoas que o siguen as sesións plenarias ou as comisións ou logo o ven en streaming. Por moitas persoas chaman, mandan mensaxes polas redes sociais e din como sodes capaces de aguantar un día tras outro tanta mentira, tanta mentira. E claro, algún profesional ou os miles de galegos e galegas que non tiveron cita en todo o mes de decembro en atención primaria, que no mes de xaneiro, a principios de xaneiro, había un ou dous ocos ou ningún, as persoas que iban ter cita mañán e que lle chaman dicindo que non porque non hai médico, os profesionais que están ao límite. Mire, os profesionais de urxencias, sabe que din? Vivimos na trincheira permanente. Que cree vostede que pensarán ao escoitala vostede? Que pensarán? Que estamos en mans de persoas que lle dá igual a realidade. Isto é o trumpismo, a ultradereita. Dá igual o que pase, co deles é o relato da mentira, o relato da mentira permanente, non? Atrévese a ultradereita, non? A decirlle para o populacho, non? O sistema está preparado, claro, porque as persoas que non son de nuestro entorno, pois poden esperar días con dor, que non pasa nada, que iso é que o sistema está preparado. Poden agardar horas a ser atendidos en urxencias, logo ser atendidos en corredores, sin intimidade. Nin as persoas, nin os profesionais que os atenden, sin un mínimo de dignidade. Poden agardar horas ali, poden agardar días para ser ingresados, porque a eles parece ser que non lle pasa, pero al común de los mortales, eso é, o sistema está preparado, hombre, claro, hombre, o sistema está preparado. A mí que non me toque, ni a mi entorno, pero ao resto o sistema está preparado. É así, señora amigo, salga á rúa e pregúntelle á xente, por que cree vostede que se está mobilizando o país dun lado a outro? Por que cree que se está mobilizando dun lado a outro? Vostedes creen que cando unha persoa está mal van ter a non sei cantos diputados, non sei cantos conselleiros, non sei cantos presidentes da Xunta chamando para interesarse a ver que tal están atendidos? Está claro que non, que non teñen alternativa. E sobre todo as persoas máis vulnerables quédanse tiradas porque non teñen alternativa nin recursos para pagar a sanidade privada. E a vostedes dalles igual, dalles absolutamente igual. E por eso, volvo a repetirlles, a dignidade dun pobo que non lle dá igual e non vai aceptar como normal as súas mentiras, non van a aceptar como normal que lle estén roubando continuamente o dereito a unha sanidade pública digna, de calidade, cando a precisan, non un mes despois, nin un ano despois. Cando a precisan, por eso enchen de dignidade a Plaza do Obradoiro. E van a seguir facendo, porque un goberno
mandado polos bancos ou polas multinacionais, sempre terá débedas a cada día máis. E unha sanidade pública mandada polas multinacionais nunca vai atender as doenzas, sino que as vai convertir en nicho de negocio. E por eso os galegos e galegas se levantan, porque vostedes actúan porque cada persoa que non ten unha cita é nicho de negocio para a privada. Cada neno ou nena que non ten pediatra é nicho de negocio para a atención para a sanidade privada. Cada persoa que espera horas no servizo de urxencias é nicho de negocio para a sanidade privada. Cada persoa que desde que lle diagnosten unha doenza ata que lle resolven, que pasan meses e anos, é nicho de negocio para a sanidade privada. E para eso é para o que actúa o Partido Popular. Tan é así que hoxe ni siquiera se atreven a votar a favor de que teñamos información. Hoxe o BNG só pedía información. Temos feito aquí propostas de todo tipo. Sempre co valado do Partido Popular, e ni siquiera se atreven a que teñamos información fidedigna. Eso é o nivel no que vostedes teñen a sanidade pública. Pois, rematando o debate desta iniciativa, suspendemos a sesión que será reanudada ás 16:30 horas. Bo proveito a todos e todas.